Moi ben, boas tardes. Que tal estades? Supoño que hai moita xente que se acaba de incorporar, non querería eu repetir outra vez todo o tema dos encontros da mañá nos que estivemos falando de como cambia o mundo. Collimos diferentes símiles para ir falando desta idea. Cando vin que logo viña un segundo grupo, eu teñía que repetir o mesmo, fui como, non me vexo con enerxía para repetir exactamente a mesma cousa, busquei outra forma. Agora viña no coche para aquí e de pronto pensei, cantos dos asistentes ao evento desta tarde teranse hospedado algunha vez nunha viaxe con Airbnb? Cantos deles igual teñen algún piso ou unha habitación que comparten nas redes sociales, que alquilan e sacan uns cartos con iso? Eu, por exemplo, xa vivín ambas experiencias. Outro día estaba por Madrid, eu teño un amigo cantautor moi famoso alí, non vou a dicir o nome, pero tiña un perfil nunha páxina web para facer contactos. Entón empezoulle a escribir xente que lle decía: es un miserable, poñendo a foto dun artista famoso para ligar e tal. El me decía: joder, son eu. O que pasa é que, claro, <laughs> tiven que poñer a alguén anónimo para poder entrar nese xogo. Entón eu pensaba agora cando viña para aquí, ademais de poder hospedarnos ou de poder alquilar a nosa propia casa a través de economía colaborativa. Vémonos co tema dos taxis, co Uber. Moitos de vós incluso seguramente algunha vez tivestes unha cita que acabou resultando ben a través do Tinder e todas estas cousas. Falaba eu pola mañá de The Times They Are Changing de Bob Dylan e como van cambiando as cousas do que era ir, a experiencia de ir á escola, os rapaces que nacemos na década dos 80 estar nun aula, estar cunha pizarra, cunha tiza, un profesor e ti co bolígrafo tratando de atrapar eses contidos, a diferencia enorme que hai entre esa experiencia e que hoxe teñamos todos un smartphone no bolsillo. Se uns ligan polo Tinder, non vamos nós a empezar a buscar traballo da mesma forma que o facíamos 15 anos atrás. Imposible. Non o creo. Estou seguro de que o camiño para atopar traballo no futuro vai vir de outra forma. O máis emocionante de Presenta, Convence, Conquista é que este é un intento colectivo para empezar a ver como inventamos unha nova forma de rematar procesos de busca activa de emprego con resultados xeitosos. Claro, moitas veces, hoxe había algún dos ponentes pola mañá moi interesantes, Antonio e Manuel, do ámbito da business school e estas cousas, e da hostelería. Entón decían, non, é que está moi ben eso que dixeches, pero o mundo xa cambiou, o mundo non está cambiando agora. Nós xa estamos nun mundo novo. Entón viña agora pensando nesa reflexión da mañá e digo, o tipo este pilloume, porque eu facía unha explicación e de pronto dixi, pero incluso a túa explicación xa está chegando tarde. O que nós estamos é tratando de aprender a adaptarnos a unha cousa completamente nova. O que non chegou tarde foi o de Airbnb. Ese sí que nos pillou ben. Os tres socios están na lista dos 100 máis millonarios do mundo, non? O que non chegou tarde foi o do Uber. Agora, cando eu me subo a un taxi en Madrid, o tipo está encabronao, se sacas o tema, ese sí que está tarde. Pero xa hubo alguén alí desenrolando unha aplicación informática que o volveu millonario. Entón hai xente que sí está por aí detrás, sendo intelixente e sabendo como sacar partido a esta nova etapa. Agora, outro día estaba tamén nunha viaxe cunha bloguera, unha influencer, unha it girl, que pon fotos e a xente a sigue e tal, e bueno, a chapa que me deu dicindo que iban a sacar un imposto especial pas blogueras. E a tía estaba... Buah. Eu decía, bueno, o concepto paréceme absurdo, que te preocupes por iso paréceme absurdo, pero non deixa de ser chamativo, porque agora estamos cun gran debate a ver como lle poñemos as portas ao campo, non? Como lle cobramos aos tíos que están alugando a súa casa en internet por Airbnb? Non é fácil, non? Agora chega túa nai, tes que declarar iso. Chega un colega, lin na prensa, mira esto, Airbnb non sei que ti vas viaxando por aí, vese que en Barcelona, en Cataluña hai un gran dilema con este tema. Entón, os que están indo moito máis despacio son as institucións. Os estamos aquí nun acto institucional facendo un esforzo para adaptarnos a unha realidade que esa sí que vai moi rápido. Novas tecnoloxías. Se o mundo está cambiando, acabamos de inaugurar a tarde co sector máis revolucionario de todos. O que temos hoxe aquí, me estaban falando, estamos con Alberto Doval. Que tal estás, Alberto? Non te escoito moi ben, eh? No, creo. Temos por aí Alberto Doval. Sí, ahora. Alberto Doval, emprendedor TIC, abogado, esto dice data Lawyers. Ah, no, ese é Xosé Manuel, claro. Bueno, vaise parecer bastante. Alberto Doval, CTO, en lugar de TIC, ti es CTO, de Cocodín Technology. E CTO, non mo lo perdades, eh? Chief Technology Officer. Ese é o que es ti, non? Un Chief Technology Officer. Responsable técnico de toda a vida. Eh? Aí o tedes, confesando. Logo temos a Rafa Villaverde Mogo, xerente en Infonet. Aquí son eu. Hola, Sistemas operativos. Me decía a min sistemas informáticos, que igual iso era o que diferenciaba un pouco iso do tema do Chief Technology Officer, que decía que era un sector, bueno, que concretamente unha startup dedicada un poquillo máis ao tema do desenrolo de aplicacións, verdade? E logo temos aquí a Xosé Manuel Rey Piñeiro, que este sí emprendedor TIC, abogado e data lawyers. Tamén. Esto pronúnciase así? Sí. Que é Data Lawyers? Empresa? Pois somos abogados que nos dedicamos ás tecnoloxías da información. Moi ben. Aparte de outras cousas. Bueno. Aparte de outras cousas, non? Tecnoloxías da información da comunicación. CTO, finalmente. Claro, a vosa vén sendo unha das escenas máis cambiantes. Antes falaba comigo o compañeiro Gustavo e me decía, bueno, é que realmente eles son parte dun sector empresarial que hai uns poucos anos estaba derribado e agora están empezando outra vez a ser contratantes, a precisar xente. É unha curva positiva deste proceso. Por iso quero que hoxe faledes con todos nós sobre isto. O cal é o momento actual que vos estades vivindo, non sei onde vos posicionades nesta lectura tecnolóxica e social que facía eu agora, como están cambiando as cousas, en que tedes que ter vos na cabeza para ser tíos exitosos nesa batalla onde están o xente que pode permitirse inventar, crear unha aplicación que, por exemplo, derive nunha economía colaborativa e ao final acabes movendo millóns e millóns de dólares nas túas mans. O voso traballo, supoño, ti me falabas de que tes a oficina en Milladoiro, en Mallorca e en Menorca. En Menorca, sí. É unha startup, acabades de comezar, pero bueno, todo ten un comezo similar, como estas películas de Steve Jobs e tal, al final nun garaxe, guau, que romanticismo tremendo. Vamos a otorgarlle por un día o romanticismo ao Milladoiro, parécevos ben? <laughs> Que o ten, eh? Cóntame como é ese que o ten. Explícame por qué, explícanos a todos por qué. Bueno, Cocodín nace fai 2 anos, nace con 4 socios, 2 en Mallorca e 2 en Galicia. Nace no mercado que comentaba Xaime da creación de apps, sobre todo na creación de apps e creación de tecnoloxía. Como decía Xaime, é un mercado que por sorte somos os privilexiados, está aumentando de forma, diría xa que non gradual, casi se multiplica anualmente a inversión en tecnoloxía por parte de inversores, grandes empresas, empresas TIC que aumentan o duplican incluso a súa cantidad de empregados. Nós nacemos para satisfacer o desarrollo de pequenas apps donde poderamos encontrar un nicho de negocio que non estuvera cuberto. Vale? Nós non intentamos ser tan ambiciosos de crear o Uber ou de crear a próxima gran aplicación. Decidimos que en cada pequeno nicho de negocio se pode facer unha solución e aplicala de forma rápida, chegando antes que os nosos competidores e sin directamente ter que monetizala na tenda de aplicacións, monetizar os servicios que vai a proporcionar esa aplicación. Vale? Aí especializámonos nas apps a empresas, vale? Sobre todo, nas apps empresariales. Aquí hai dous puntos moi diferenciados, que é o business to customers e o business to business, é dicir, nós vendemos a empresas apps que eles nos solicitan a medida pa o seu nicho de negocio que non teñen resolto, e aproveitando que cada vez necesitan máis ferramentas de mobilidade para complementar os seus ERPs de xestión, os seus programas empresariales. Entendo entón que vos facedes unha ferramenta máis para as empresas, como antes facerlle a páxina web, cando había que ter unha páxina web sí ou sí, agora igual hai que ter unha aplicación e vos sodes os que facedes as apps pa que a xente das empresas que estaba antes na calle e non dispoñía de información da súa empresa, ahora se poida levar todo nas súas tablets, nos seus smartphones, pero moi focalizado na forma que teñen eles de traballar. Vale? Non facemos aplicacións a gran escala, po público final, digamos. Moi ben, Rafa, cal é a diferente aplicación que tedes vos Infonet? Vale, nosotros somos una empresa de servicios tecnológicos y de producto. Llevamos 15 años en el mercado. Nosotros empezamos en una habitación de una casa, vendiendo equipos informáticos. Hay un consejo, no empecéis en una habitación de una casa, hacerlo siempre en un garaje, os irá mejor, como en Estados Unidos le fue a Bill Gates. Y poco a poco hemos ido mejorando, a qué nos dedicábamos en función de las tendencias que iban cambiando en el mercado. Pasamos de ser suministradores de equipos a ir cambiando a un modelo después de servicios, a ser los informáticos de las empresas. Es decir, aquellas empresas que no pueden tener una plantilla de informáticos propio, lo externalizan en nosotros y nosotros somos Esa gente rara que le arregla los problemas informáticos y hace que los equipos informáticos, servidores, copias de seguridad de las empresas estén funcionando siempre. Y por otro lado, hemos creado también un producto, que es un producto innovador, que se llama Control Boss, que precisamente una de las funciones que tiene es controlar lo que hacen los empleados en una empresa, con la finalidad de saber si son productivos, a qué dedican su tiempo en las redes sociales, qué webs son las que están viendo, cuánto tiempo emplean utilizando esas webs. Es como una especie de gran hermano o equipo informático que supervisa lo que hacen los trabajadores, pero pensando en que una herramienta no solo para los empresarios, sino también para los trabajadores, porque realmente el trabajador que es bueno para la empresa es el que está siendo productivo. A todo el mundo a lo mejor le suena o le parecerá habitual que un trabajador esté navegando en Internet para planificar sus vacaciones. Eso va en detrimento de la empresa o de un trabajador que sí que es bueno y que realmente está haciendo el trabajo de un compañero. Eso es un producto que hemos sacado ahora que permite supervisar. Si existen precedentes dese produto noutros países do mundo. Tenemos ahí somos pioneros en que le damos la cobertura jurídica, somos los primeros en ofrecer el producto con la capacidad jurídica para poder implantarlo legalmente en España sin que sea un delito de intromisión a la intimidad del trabajador. En eso nos han ayudado aquí Data Lawyers en la parte jurídica para que ese producto se pueda instalar en las empresas. Xa estamos botando un lazo entre Data Lawyers e Infonet. Claro. Claro, non sei se a un informático que estea hoxe aquí lle interesa máis ser informático en nómina para unha empresa ou traballar con vos e ser un informático externo. Quen gaña máis cartos? É máis barato para unha empresa externalizar este tipo de servizos? Sí, es más barato por el hecho de que hay empresas que por su tamaño no pueden tener una persona dedicada a tiempo completo como informático en plantilla y les sale más barato tener un equipo multidisciplinar de técnicos informáticos que le resuelvan sus problemas y que a los que puede llamar bajo demanda cuando requiera la intervención de un técnico sin tener que tener a una persona informática en plantilla que a lo mejor no le tiene trabajo o ocupación para toda la jornada laboral. Claro. Vos o que fixestes, polo que vexo, é convertir en oficio ese amigo informático que todos temos e que o chamamos cada vez que algo falla. Exacto. Fixestes deso un modelo de empresa. Non sei se vos os ocurre esto mesmo, para comprar a veces incluso un teléfono ou calquera cousa que falla, non, se encontras unha persoa de confianza, que logo o informático quéixase moito disto. Había uns gags humorísticos da hora chanante todo isto do informático machacado, porque todos os amigos están chamando todo o rato para resolver as situacións. Podes facelo pagando directamente a Es una situación que surge y aparte que es paradójica, porque yo cuando voy a casa de mis amigos, todo el mundo me dice, ¿me miras el ordenador? Exacto. Sin embargo, a mis amigos que pintan, cuando vienen a mi casa no le digo, ¿me pintas la casa? Entonces no sé por qué hay esta Esto está guai, vinculación a que el informático tiene que le es más fácil hacer su trabajo. Este é un punto moi interesante, non? Porque precisamente pon o exemplo do artista, non? E claro, o músico sempre se queixou de por que teño que tocar gratis, non? Como pasas guai, póñoche as bebidas, esa xente pasa, non, a ti te gustan os retratos ou o pintor, ese é o sector que sempre se queixou, pero logo pensas no informático dunha forma moito máis sofisticada. Resulta que vos padecíades tamén o síndrome artístico. Chego aos sitios e o meu traballo mo piden gratis porque non se valora. E te dis, non, o que vou a facer é crear empresa directamente con isto. E para crear empresa, pois hai que tamén poñer un marco legal. Marco legal que, por exemplo, pode vir a través de Data Lawyers, que temos aquí un perfil de emprendemento, de TIC tamén, e directamente cobertura xurídica. De bicho raro, sí. Sona, bueno, sona, sí, non sei se é raro tamén. Somos uns bichos raros. Como te defines ti así nun minuto? Como van ter que facer eles despois? Bueno, como me defino? Pois un tío que estudiou Dereito porque teu pai quería. Cando tiñas 18 anos non sabes nada da vida, entón sona ben. Pero que cando vas acabando a carreira daste conta que non che gusta nada pensar en ser abogado, nin funcionario, nin tal. Pero que non deixa de ser medio friki do mundo das tecnoloxías. Entón, ábrese unha ventana aí pola que podes salir cara á especialización no dereito das tecnoloxías da información, especialízaste neso, empezas a trancas e barrancas porque o mercado tampouco está preparado para ese perfil, polo menos aquí en Galicia, daquela, hoxe sí. E bueno, vamos dando os pasiños, vamos medrando, vamos asesorando a empresas tecnolóxicas, incluso empresas do audiovisual, porque cada vez hai máis unión tamén neses dous sectores. E á súa vez tamén pois vamos emprendendo pois fai 3 anos. Con outro socio creei unha empresa de videoxogos que se chama Iberian Games. Creamos fai tempo tamén unha ferramenta de sistemas de backup online, estou falando fai casi 10 anos, está superadísimo eso. De feito non existe xa nin a empresa. E o ano pasado creamos sistemas tecnológicos de opinión e marketing, que é para desenvolver sobre todo sistemas de enquisas conectadas en tempo real, multi-enquisa, con sistemas de alertas para grandes organizacións ou pequenas, desde o sector hoteleiro, retail ou un evento como este, que é o sistema no que o xurado vai a votar os distintos candidatos que utilizan esa ferramenta que se chama encuesta, que a desenvolvemos nós este ano pasado, que de feito acaba de sair ao mercado fai 3 meses. E cales son os problemas xurídicos que teñen empresas do voso tipo, os máis comúns? Os máis comuns? Vamos a ver, os máis comúns non son problemas, os máis comuns son solucións. É dicir, eu sobre todo o que máis proveo é solucións na contratación informática. É dicir, cando un desenvolvedor necesita contratar servizos externos, aclarar de quen é esa propiedade intelectual, cuestións relativas, como comentaba Rafa, á legalidade no tratamento dos datos de carácter persoal das persoas físicas que están sometidos tanto ao reglamento comunitario como á Lei Orgánica de Protección de Datos. É dicir, problemas xurídicos nós tratamos de evitalos, non de ir a apagar os lumes despois cando xa é tarde, porque normalmente cando vas a apagar o lume sempre xa hubo unha queima e polo tanto hai unha desfeita, non? E aí quen se deixa asesorar, é dicir, as organizacións, as empresas do sector tecnolóxico que sí que confían, e non ven a un abogado como un bicho raro que vai vestido de negro con toga e que non lle vai a entender, senón cando atopa un perfil medio friki como a eles, e se entende, nos entendemos Rafa máis eu, por exemplo, moito, e a miña socia, a verdade que vaille mellor a todo o mundo, é dicir, das pasos con firmeza, con seguridade, eso ao final sempre ten unha ventaxa. Trátase de evitar esas situacións conflictivas. Entón, non sei se algún dos asistentes tivo algunha vez a sensación do tempo perdido. Imagínome eu ese momento e di, no, eu era moi friki, acabei dereito, pero dixen, así narrado agora nun segundo parece unha cousa bastante liviana. Supoño que no momento sentiches certo vértigo, non? É dicir, Sí. ao final o tema xurídico, a abogacía, convertiuse realmente nunha ferramenta útil? Sí, ou se eu te dera agora a oportunidade de volver atrás, comezarías a estudar outra cousa se tiveras esa oportunidade? No, estou moi feliz. Estás seguro? Estou moi feliz. Sí. O que pasa é que, bueno, tes que saber redibuxarte, non? Que eso é que moita xente pois, Bueno, ese parece un concepto interesante para ter en conta á hora da búsqueda de traballo co cambio dos tempos, non? Supoño que moitos de vos si tivestes esa sensación, seguro que todos aquí, de que o mundo que nós aprendemos na universidade cambiou tanto que os mestres nos estaban a falar dunha cousa que logo non estaba aí á volta da esquina esperando por nós. Lle pasou aos arquitectos, lle pasou aos xornalistas, lle pasou aos abogados, lle pasou a todo o mundo. Incluso os que quixeron opositar e tomar o camiño da seguridade. Igual hai que ter en conta que sempre ten que estar esa opción de saber reinventarse, non coller ese patrón fijo. Estivemos aprendendo algo disto pola mañá, non? Cando tes algo, igual esas aspiracións non se acaban cumplindo, pero o tema é que o deserto vai tendo unha montaña, outra montaña, outra montaña, seguir camiñando e subindo esas colinas e ver cal é o paso seguinte a dar é o xogo interesante, según dicían moitos dos asistentes que estiveron aquí hoxe pola mañá. Vos convido a que collades un minuto para dicir calquer tipo de cousa, como vexo que tamén hai camaradería entre vos, non querería que Alberto non deixe de contarnos algunha cousiña máis, e lle comuniquedes á xente, tendo en conta que son moitos deles, aparte do xurado, aspirantes á busca de a conseguir un traballo no mercado laboral. Como vedes vos ese mercado laboral no que vos estades metidos? Credes que estamos nun momento de oportunidades? E cal credes que debería ser o seu enfoque agora á hora de acercarse preto de empresas como a vosa e tratar de traballar nos vosos equipos? Comeza ti, por favor. Na parte das startups tecnolóxicas, que sobre todo desarrollamos software e apps, estamos nun punto do que o mercado está moi ben. É dicir, non hai paro. As empresas cóstanos captar talento. Non buscamos solo talento nos recién titulados, buscamos talento con experiencia e cóstanos encontrar talento dos dous polos, vale? Que buscamos habitualmente? Eu como responsable técnico busco xente que a primeira vista digamos, vale, esta persona vai ser capaz de adquirir conocimientos tecnolóxicos de forma rápida, que eu vexa que vai a ser capaz de, o que decía el, de Reciclarse e evolucionar, porque ao mellor a tecnoloxía que estamos ahora mismo dentro dun ano non é a mesma que vamos a utilizar, ou vai a ter que cambiar de equipo e cambia todo radicalmente. Busco xente flexible, xente que sea capaz de manejar a presión, porque non toda a xente na universidade, a min polo menos nadie me enseñou a manejar a presión, e os ciclos de desarrollo de software cada vez son máis cortos. Con xente que sea capaz de aprender rápido, manejar a presión e integrarse rápido en equipos, creo que non vades a ter problema, polo menos de aquí a un ano, en atopar traballo no sector TIC, no desarrollo de aplicacións, vale? Eso é a miña opinión personal. Hai algún aspirante específico a este tipo de área que queira traballar exactamente niso? Porque me dixeron que aquí había unha certa mezcolanza. Ti, por exemplo, falamos despois, entón. Rafa Villaverde, no teu caso, que estades buscando? Que é o que valoras? Yo por ponerlo en cifras, un poco cómo está el sector TIC a nivel de empleo, para que os hagáis una idea, en la Facultad de Informática de Orense saca 60 titulados en cada promoción. Esos 60 titulados vuelan cada año. Eso ya solo en Orense. Y estos días consultando en InfoJobs, que es el mayor portal de empleo de España, viendo cifras de mayo, había como 1.200.000 demandas de empleo y 250.000 ofertas de empleo. De esas ofertas de empleo, el 30% de esas 250.000 ofertas, es decir, unas 75.000 ofertas de, 75.000 ofertas de empleo que había, eran para comercial. Cuando hay crisis, la gente no contrata gente para producir, sino para intentar vender. Entonces, es significativo de que aún hay una cierta relación de crisis por la demanda de empleo que hay. Pero la segunda demanda de empleo más grande que había era de informática, con un 15%. 15% de esas 250, de esa cantidad de ofertas, que son 36.000 ofertas de empleo, había que buscan, empresas que buscan técnicos informáticos o gente para informática. Galicia genera de empleo tecnológico 14.000 personas. Se están buscando ahora mismo en InfoJobs 36.000 personas y Galicia es la quinta potencia en tecnología de España, es decir, no hay suficiente técnicos para la demanda que hay. Y esto es un problema enorme y que supondrá que seguramente, que aparte cada vez crece más la demanda de la oferta de puestos de informática, y lo que acabará sucediendo es que acaben las empresas o acaben ejerciendo un poco de canibalismo y teniendo que robar unas empresas a otras los perfiles técnicos. Esto hará que sea a base de pagar más por los técnicos porque son escasos, o porque haya técnicos muy especializados que las empresas tengan que acabar compartiendo para cubrir la demanda que hay. Es decir, el que quiera hoy trabajar en tecnologías no va a tener paro. Eso seguro, y de aquí en muchos años eso va a ser así. Entonces, las facultades no dan hecho a sacar técnicos. Al que le guste, yo le animo que si le gusta y disfruta con la tecnología, que lo tome como una carrera de referencia, como una profesión. Pero, Rafa, ti no va a tener paro. Habería que facerche esta pregunta entón do revés. Que hai que facer para fracasar á hora de buscar traballo nun sector como ese? Es que yo creo que quedar na casa. Sí. Pecharse no cuarto. Bueno, entón os desa área que esteades aquí presentes non ten que facer un gran esforzo. Eu quero poñer o punto negativo tamén. Aí. Por algún lado ten non que hai habelo. paro, non hai paros pa xente boa, pa xente solvente, e esa xente a que di, como di Rafa, que se vai a rifar. Eu creo que despois vai a quedar un mercado de xente técnica normal que sí pode chegar a haber paro, eu creo. Non estamos falando dos excelentes, dos Pero ingenieros hai unha serie de titulados técnicos, FPs e demais, que ao final están ocupando puestos de programador que poderían ter ingenieros ou que poderían ter outras persoas. Pero sobre todo xente que sea capaz de poñerse ao día permanentemente. Claro. É dicir, nós, por exemplo, nunha das empresas traballamos moito con frameworks, non?, de desenvolvemento no mundo do videoxogo, etcétera. Ese tipo de conocemento non o adquires nunha formación reglada, nunha facultade. É dicir, eso é xente que pola súa conta se sigue formando a través de tutoriales, a través de formación recibida de forma directa, pero xa unha vez titulado fora do circuito académico ordinario, pois eso, en formación extraordinaria, esa xente é a que sempre ten traballo e ademais a que é demandada, é dicir, se agora sale pois unha ferramenta para desenvolver aplicacións, eu que sei, Ionic, que versión? Vai, xa verás A 2, xa. A 2, por exemplo. Bueno, pois eso non cho ensinaron en ningunha escola, nin de FP, nin ningunha facultade. É a ferramenta que se está usando para desenvolver, non? Por exemplo. Ou quen di Unity 5 para videoxogos ou o que sexa. Entonces, a xente que se preocupa, pero como en calquer outro traballo, ao final, ou calquer outra profesión, por manterse ao día, estar, adquirir os conocementos que son demandados realmente no mercado, nunca ten problema para atopar traballo. Se te quedas eso, enclaustrado na túa casa, pasmando diante do televisor, pois non vas a ter traballo neso, ao mellor terás traballo noutra cousa, pero neso non. Ou se non che gusta o suficiente como pa reciclarte suficientemente rápido, vas a notar que vai haber xente que che vai a pasar por encima. Porque cambia todo tan rápido, as tecnoloxías cambian tan rápido, que alguén que ten a informática como pasión é capaz en un ano ou 2 anos de estar moi por encima de outra persona con maiores capacidades que non lle gusta. É dicir, eu creo que é moito máis a pasión que... Eu coñezo unha persoa que traballa hoxe como informático desenvolvendo videoxogos, que é licenciado en económicas. Que dice que, perdón? Que é licenciado en económicas, é dicir, que non estudiou informática, pero despois encargouse pola súa vía de formarse neses outros coñecementos hasta o punto de ser xa a súa profesión. Moi ben. Entón, bueno, a cuestión é estar ao día sempre, non? É dicir, Imos a destacar entón a palabra da paixón por enriba de todo. Paréceme unha conclusión fermosa que merece un aplauso para despedir a Alberto, a Rafa e a Xosé Manuel. Podedes vos erguer e buscar butacas por aí para ser vos os que poidades contemplar agora rostros tamén moi interesantes que eu estou desexando que suban a este escenario. E vou a pedirvos que o fagades todos xuntos, vale? Vou a ir dicindo os nomes, aínda que xa sabedes quen sodes. Eliana, David, Ana, Iria, Pablo, Noela, Enrique, Ángel e Susana. E vou a pedir tamén que suba Nancy, que logo xa veremos si te fas o teu speech ou non. Onde está Nancy? Arriba, arriba. Non sei se temos un micrófono, Tamara, de produción para darlle a eles. Nancy, es ti? Sí. Claro, que estabas agora que decías non sei se quero facelo, se non, supoño que polo miedo escénico, non? A min pasaríame igual, ter que subir aquí e falar diante de toda a xente, decir nun minuto por qué un é un perfil. Mira, Tamara, poderías, por favor? Podes estar aquí con eles? Ou mira, vamos facelo máis fácil. Comezo contigo para que te escoiten. Imos pasando así. Vamos a improvisar unha pequena charla para que nos coñezamos un pouco antes de que vos toque estar solos aí ante o peligro. Nancy, de onde eres ti? ¿Dónde soy? Sí. Bueno, soy cubana. ¿Eres cubana? Sí. Ah, qué guai. Y ya llevo un tiempo viviendo aquí en Galicia. ¿Un tiempo cuánto es? Casi una década. Ya, Oye, casi 10 es un montón de tiempo, o sea que ya eres medio compostelana, ¿no? Sí, más o menos. ¿Te consideras gallega ya? Sí, un poco. Sí, ¿verdad? Sí. Ahí, ahí. Siempre gusta escuchar eso, ¿eh? Muy bien. Oye, ¿has visto qué fácil que empiecen todos a aplaudirte? Solo has dicho que te sientes gallega. Ha sido fácil para ti conquistar al público. Tienes ese tipo de magnetismo, no deberías de ser tan tímida. ¿A qué te dedicas? Bueno, ahora mismo estoy haciendo unas horas de administrativo, que no fue lo que estudié, pero bueno, es lo que vengo desarrollando, porque no he dejado un poco atrás el campo en el que venía desarrollándome, que bueno, estudié licenciatura en educación, en la especialidad de biología, y luego me dediqué a la informática. Pero bueno, actualmente aquí no he encontrado trabajo. Trabajé en un tiempo en una academia como profesora para preparar el personal de la Xunta y del SERGAS, fundamentalmente para las oposiciones. Pero ya después, bueno, me dediqué a la parte más bien administrativa. Qué interesante, tú has juntado un poco el tema de la biología con el magisterio y luego te has reciclado también en el mundo informático. Sí, es una mezcla ahí. Y tienes también la experiencia internacional de haber nacido en un continente y vivir en otro. ¿Cómo te defines a ti misma, tu personalidad, tus características? ¿Cómo dice la gente que te conoce y te quiere cómo eres tú? Pues bueno, mira, yo me defino una persona, bueno, que trata de enfrentar las situaciones, de tratar de buscarle soluciones, de no quedarme estancada y de ir tratando, bueno, el día a día. Y me gustan, bueno, fundamentalmente por lo que estudié, me considero una persona, bueno, bastante didáctica y comunicativa. Acabades de ver a exposición dun minuto onde Nancy se vende, se describe a sí mesma, nos conta de forma sintetizada, super ben resumida e con toda a información necesaria o que ela é e a oferta profesional que pode aportar a contratantes. Non foi tan difícil, non? Bueno, ya es que me ha cogido de sorpresa y bueno, he tenido que... Moito mellor así. Podes pasar o micrófono a túa compañeira? Que te chamas? Berta. Berta, e ti de onde es? Eu son de Ourense, pero xa levo 10 anos aquí, así que xa son un pouco 10 anos en picheleira. Compostela. Sí. Esa picheleira, eh? Moi ben. E ti a que te dedicas? Ahora mismo me dedico á formación e consultoría. Non quero que me contes máis, porque dentro dun momento vas a estar aí. Que me dis ti? Bueno, chámome Iria e non sabería dicirche de onde son. Ai, sí? Porque crieime entre Monforte de Lemos, Lugo, Sanxenxo, pero levo xa 14 anos aquí en Santiago, entón son galega. O teu é rollo multicultural, eh? Moi ben, estiveches xa por toda a xeografía. E ti a que te dedicas? Eu son química. Química. Agora mesmo estou no paro, bueno, facendo así pequenas cousiñas, camareira, azafata, un pouco de todo para sobrevivir, pero ser son química. Incluso camareira tamén. Que tal levas iso de ser camareira? Ben, moi ben, paso Sí, tamén moi o disfrutas, sí? Sí. Que aprendes ti do servizo así co público de atender a xente que non aprendiches na facultade de Química? Uf, moitísimo. Sobre todo a tratar coa xente, a ser empática, paciente, non sei, amable, por si, un montón. A verdad que o disfruto un montón. Gústame moito. Moi ben, logo me dis onde estás traballando que toda a semana ou estás o fin de semana solo ou eventualmente? De momento, según me van chamando. Fins Vale. de semana, festas, así. Vale, estaría fantástico sabelo para ir un día alí a cear e poder disfrutar de que ti sexas a Sí, persoa que nos atenda. efectivamente. Un rapaz por aí, como te chamas ti? Hola, eu son Quique. Quique. Quique, sí. De onde? Eu son dun concello pequeniño que está na provincia de Pontevedra que se chama Portas. Ah, moi ben. Moi ben. E a que te dedicas ti? Bueno, eu sentíme un poquiño identificado co chico que estaba aquí antes, que non sei como me chamo, que é abogado. Non sei como se chama. Con Rafa, Alberto ou Co do medio, como te chamas? Rei, eu sei que é Rei, pero Xosé Manuel. Xosé Manuel. Xosé Manuel Rei, que así se chama o director do Correo Galego tamén, casualidade. Cando me dixeron pola mañá pensei que era el o que iba a vir. Por que te sintes identificado con Xosé Manuel? Porque pasaba un pouco como a el, cando un ten 18 anos e empeza na facultad non ten nin idea da vida, non ten nin idea do que quere estudiar. Eu metíme na cabeza en telecomunicacións. E marchei para Vigo hasta que me din conta 3 anos despois, 4 anos despois, que eso non era o meu. Despois de andar a cabezazos contra a parede, dixen, isto non é para min. E fixen un FP superior despois de telecomunicacións, seguía sin saber o que quería, entro no mundo laboral, e despois con 20 e moitos anos é cando empezas a darte conta do que realmente che gusta. E foi cando decidín reinventarme, dar un cambio total á miña situación. Empecé a formarme en programación neurolingüística, en coaching, en inteligencia emocional e dedícome a axudar ás empresas e ás persoas a alcanzar metas, obxectivos, este tipo de cousas. Por que falas de intelixencia emocional? É como unha especie de recursos humanos nas empresas? Ou... Sí, a min paréceme algo, baixo a miña opinión, moi potente, moi importante, porque habitualmente cando traballamos nunha empresa, cando traballamos en equipo, o non saber xestionar as emocións, sobre todo se se traballa en presión, é algo bastante complicado e resta, creo eu, ao rendemento da empresa. Porque se non estás nun estado óptimo, se non estás xestionando ben o teu estado emocional, non vas a estar producindo ben e non vas a estar nunha situación óptima. Ti crees que alguén que non seiba ler as emocións, sentimentos, situación persoal dos seus socios en momentos puntuais da súa vida podería acabar derribando completamente un proxecto empresarial só por non ter esa intelixencia emocional? Acabaría poñendo bastantes trabas sería non digo que o acabara derribando, pero que sí que sería máis complicado sacar todo o potencial dese proxecto. Porque ao final os proxectos somos persoas. E se as persoas non estamos a gusto, nin estamos cómodas no sitio, non estamos rendindo de forma óptima. Alguén máis lle apetece aplaudir iso? Moi ben. Contigo sabes que vamos a facer? Vas a ser o primeiro que suba directamente aquí. A túa descripción vas a facela así, sí? Carai. Vai a ser moi fácil, xa verás. Este micro collémolo nós. Vos podedes simplemente ficar aí e ides a ir pasando polo mesmo que vai a pasar o meu amigo. Isto non estaba preparado. <laughs> Como te chamas ti? David. David, ponte aí. Vamos a ter primeiro coidadiño co que o micro este preto. Asegúrate de escoitar. Di algo para que te escoiten. Hola, se me escoita? Que tal? Sínteste cómodo escoitando a túa propia voz? Sí. Claro que sí, verdad? Sí. Pois ahora xa estamos. O primeiro que vamos a facer contigo é ver o teu videocurrículum. Podo entrar así nesta orden, compañeros de producción, ou teño que rompela e facer a orde literal que pon aquí no papel? Sí, son David Segade Queiruga. David Segade Queiruga, ves? Aquí estamos. Temos o de David preparado? Moi ben. Vamos a ver o teu videocurrículum. Me chamo David Segade e soy técnico informático e ilustrador gráfico. Tengo 27 anos e soy de Portoso. He estudiado el ciclo superior de Desarrollo de Aplicaciones Informáticas, así como también el ciclo superior de Administración de Sistemas Informáticos en Red. Tengo amplio conocimiento hardware en montaje de redes informáticas, tanto racks, SAIs, switches y toda la electrónica de red, complementando mis estudios con otras formaciones en el ámbito del diseño web y el diseño gráfico. Como diseñador web estoy familiarizado en tecnologías como Ajax, HTML5 o JavaScript. Como diseñador gráfico e ilustrador tengo conocimiento avanzado en programas como Photoshop, Illustrator o InDesign. Bueno, a medida que avanzaba en mi formación he estado en contacto con diferentes empresas relacionadas con el mundo de las tecnologías de la información, empresas como Aldera Networks, Microden, Flexus Technologies. En esas empresas pues, tuve la oportunidad de desarrollarme como profesional. Lenguajes y tecnologías como SQL, PHP, JavaScript, CSS o HTML5 son mi día a día. Llevo desde los 6 años dedicado a dibujar, centrado en la parte de la ilustración, de la pintura. Como técnicas empleadas he utilizado el carboncillo, el dibujo natural, el óleo y he llegado a enamorarme directamente del dibujo, de la pintura. En cuestión de idiomas, además del castellano y el gallego, que son mis idiomas maternos, que controlo perfectamente, también tengo mis conocimientos bastante avanzados en inglés. En mi trabajo suelo manejar textos escritos y es prioridad y es bastante requisito pues, saber ser solvente a la hora de leer textos escritos e incluso poder comunicarte con proveedores o otras personalidades. Mi compromiso, mi energía y mi motivación como mis puntos fuertes, así como también una auténtica pasión por el diseño gráfico y por la ilustración. Bueno, como un objetivo tanto personal como profesional que me marco, pues es llegar lo más lejos posible que pueda hacerlo en el área de la ilustración, del dibujo. Quiero llegar a ser un buen ilustrador y asombrarme incluso a mí mismo. Si consideras que mi perfil puede resultar interesante y podemos colaborar en algún proyecto juntos, pues no dudes en contactar conmigo. Bueno, como vos quedades? Un tipo moi sensible, ti, eh? Bueno, sensible, por qué? <laughs> Sí, había momentos que parecía que te iba a caer unha bagua estou apaixonado pola pintura. Espectacular. Quero facer extensible, por favor, ese aplauso mentres vos ides sentándovos, que ides a subir agora outra vez, a todos os rapaces que están agora baixando do escenario e tamén o noso equipo de realización, porque eu tamén xogo moito o tema de improvisación, estou volvendo tolos, ti non eras o número un, mirade que rápido reaccionaron e puxeron eso. Sorprendido estou, moitísimas grazas aos grandes profesionales que están facendo posible a parte técnica de este evento, que está sendo para todos eles tamén moi apaixonante. Como apaixonante é este intre que ti vas a vivir agora. Viches o debate do outro día? A trozos. Viches o minuto douro, ese do final? No, o final, curiosamente o final non o vin. Pois todos os candidatos tiñan que facer o que vas facer ti agora mesmo. Procura que se che escoite ben, que estamos desexando saber o que nos vas contar. Ahora sí, no? Mellor. Bueno, a verdad, vou empezar falando un pouco da intervención das tres personalidades que estaban hasta fai un ratiño aquí abaixo. A pura realidad na informática, empezaron a comentar a realidad tal cual é, no mundo informático. No vídeo currículum, salvo un pouco máis enfocado á parte artística, á parte creativa, que me gusta moitísimo, pero tamén, bueno, son informático. De feito, estou traballando polas mañáns, e bueno, parecíame interesante acudir ao evento de todas maneiras, aínda que este traballando. Penso que non teño ningún problema en encontrar traballo no mundo da informática, porque bueno, me interesa moitísimo tamén, como me interesa a parte da ilustración. Pero bueno, quería facer unha pregunta, si podo facerlle unha pregunta con respecto ao produto que está, bueno, que estabades sacando vos, non? Que era relacionado co seguimento dos usuarios que se fai nunha empresa e demais. Non se podería utilizar, digo, porque non sei o precio que pode chegar a costar un produto coma ese e a demanda que pode ter, non? Pero instalar un servidor VNC para en cada pantalla, non? E ter controlado de algunha maneira o que fan os usuarios, en que entran, penso que moitas veces é máis que suficiente, pero bueno, si mo podes detallar. Buenas. El producto realmente es algo más que un VNC o que un PC Anywhere u otra aplicación que simplemente controla escritorios. Tiene dos funciones. Una sería similar a esa, que sería ver en tiempo real qué es lo que está haciendo el usuario, pero tiene una segunda parte que es la de registro, que lo que hace es dejar registro y evidencias de todo lo que hace el empleado con tiempos, qué usuario es, historial de navegación, qué ficheros abre, qué ficheros borra, qué ficheros se lleva en un pendrive. Entonces es una forma de dejar evidencias para evitar fugas de información y para poder demostrar de forma objetiva, pues, que un empleado está empleando su tiempo de trabajo en otras actividades que nada tienen que ver con el trabajo. Entonces en eso en la empresa tenemos peritos judiciales informáticos que lo que hacen es poder llegar a emitir informes periciales de que la información que da el dispositivo que hemos creado es real y que mantenemos la cadena de custodia de la información, que no ha sido manipulada. Entonces es un producto que hace algo más que eso, sino que sirve para demostrar mediante evidencias, competencia desleal, que un trabajador se haya llevado la lista de clientes a la competencia o otras cuestiones que de otra forma no se pueden registrar y que con esto podemos dejar evidenciado. Tedes que vamos a darlle unha pequena viraxe a isto. Convídovos a que vos camiedes tarxetas e tratedes este tema e calquera outro, unha vez que sala desde aquí. A ti lo estaba pensando ahora mismo, ya. ¿Sí? Se lo voy a dar ya. Facedes ese cambio, paréceme un intercambio moi útil. A ti teño que obligarche a que collas agora un minuto e te vendas a ti mesmo. Como? Teño que obligarche a que agarres agora un minuto e te vendas a ti mesmo diante desta xente. Xa tiñas un CV, moi ben. Non perde ocasión, non perde ocasión. Continúo, entonces. Tes un minuto para concretar o teu perfil profesional. Bueno, pois eso, vou a repetir un pouco o que dixen no videocurrículo anteriormente, tanto a nivel de programación, que teño os meus conocimientos e traballo con frameworks en este caso en PHP, e tes razón que non que nos ciclos e na universidade non se traballa directamente con frameworks a ese nivel, sino que tes que dedicarlle ti tempo despois para saber o que é un ORM, para saber como enlazalo utilizar patróns de arquitectura que non se enseñan, porque non hai tempo directamente para todo. E tamén estou metido, de feito estou traballando estes últimos anos na área máis de sistemas informáticos, servidores, todo o que ten que ver con virtualización. E bueno, os dous ambientes, non? Os dous ambientes, o de programación e o de sistemas. E despois, sí, a parte creativa, que realmente é a miña pasión, é o. Que me gustou desde neno, desde os 6 anos, podo decir que xa dibujaba, xa pintaba cuadros, aínda que daquela non eran demasiado realistas, pero bueno, fun mellorando a técnica e a verdade é que todo o que ten que ver co diseño web, coa imagen corporativa, para min é impresionante e gustaríame chegar lexos en ese campo. Moi ben, moitas grazas. Pódeste sentar, grazas. Bueno, está ben, eh? Está un exemplo de persoa que sube aquí a venderse, localiza enseguida a quen lle ten que falar. Inda por riba con éxito. Supoño que ese xa é un punto que demostra unha parte do camiño percorrido na tarefa de venderse un mesmo, non? Que importante saber a quen lle tes que vender o qué. Me parece que aí se puxeron de acordo, así que por esa banda, aínda que a túa explicación foi pouco ortodoxa dentro do que son os ritmos do evento, paréceme que o fixestes moi ben. Agora seguimos por orden. Eliana, por favor. O escenario. Un aplausiño, non? Que queda... Ah. Vamos primeiro a ver o teu videocurrículum. Paréceche ben, sí? Sí. Fantástico. Hola, chámome Eliana e adícome á dinamización tecnolóxica, formación, orientación e capacitación profesional. Cursei Educación Social e Publicidade e Relacións Públicas. Tamén conto cun máster en Tecnoloxías da Información e Desenvolvemento Económico. Como formación complementaria, formeime en Comunicación 2.0, Igualdade de Oportunidades, formación para o emprego e novas tecnoloxías. Todo este bagaxe formativo permíteme observar e analizar a realidade desde distintos enfoques. Ao longo da miña traxectoria profesional desempeñei diferentes postos: educadora social, técnica en igualdade participando en estudos de investigación ou técnica de emprego con apoio no ámbito da discapacidade. Tamén traballei na alfabetización e capacitación digital. Aquí teño experiencia de máis de 6 anos tanto na rede de dinamización da sociedade da información como na rede CEMIP. Na rede de dinamización da sociedade da información tiven o privilexio de ser unha das persoas que puxo en marcha o proxecto, o que me permitiu non só traballar de xeito autónomo, en equipo e en rede, senón ter que buscar solucións creativas á falta de medios. Como responsable da aula CEMIP de Betanzos, formaba e xestionaba a actividade do centro, atendendo a máis de 1100 usuarios ao ano. Toda esta experiencia fan de min unha profesional versátil, multitarefa e cunha alta capacidade de adaptación e aprendizaxe. As miñas linguas maternas son o galego e o castelán. Tamén teño nivel intermedio de inglés, con certificado B1. Son unha persoa autodidacta, curiosa e inqueda, o que me leva a participar e colaborar en diferentes experiencias, como foi a posta en marcha da Asociación Profesional de Axentes de Igualdade ou máis recentemente participar no programa Colabora, dirixido a persoas en situación de desemprego. O meu obxectivo profesional é participar en proxectos tecnolóxicos, sociais ou profesionais que poñan o foco nas persoas. Dispoño de vehículo propio, mobilidade xeográfica e posibilidade de cambiar de residencia. Se o meu perfil encaixa na túa organización, empresa ou proxecto, contáctame. Boas tardes, como xa podestedes ver no vídeo, o meu nome é Eliana e son unha rapaza de aldea que fixo de dar resposta aos porqués da vida o motor do seu crecemento persoal e profesional. Ao longo da miña carreira profesional desempeñei diferentes postos, sempre vinculado ao ámbito social e tecnolóxico. Así, como educadora social do Concello de Valga, coordinei e xestionei un equipo multidisciplinar que levou a cabo un proxecto socioeducativo dirixido á comunidade educativa e asociacións. Na Asociación de Síndrome de Down Xuntos Pontevedra, Souberon sacar gran partido á miña versatilidade e multitarefa, desempeñando tarefas propias de tres departamentos: formación e emprego, administración e comunicación. E tamén me ocupaba do programa de habilidades sociais dirixida a nenos e nenas con necesidades educativas especiais. No ámbito da capacitación tecnolóxica na alfabetización digital, tiven a oportunidade de conxugar dúas das miñas paixóns, o traballar desde as persoas e as novas tecnoloxías. O traballar desde as persoas implica o coñecemento profundo das emocións propias e alleas. As tecnoloxías viñeron para quedarse. Coñecelas e usalas simplifica as nosas vidas. E se non, que llo pregunten a Isabel, unha xubilada que atopou no correo electrónico un xeito áxil de comunicarse. Ela é unha das máis de 1100 usuarios da aula Cemid de Betanzos, da que fun responsable durante case 4 anos. Persona con gran iniciativa e implicación, entre outras experiencias participei da posta en marcha da Asociación Profesional de Axentes de Igualdade de Oportunidades Galega, referente no seu ámbito, non só a nivel autonómico, sino tamén estatal. Tamén participei no comité organizador do FEI, do Festival de Emprego e Innovación, que se celebrou en Pontevedra o ano pasado. Con respecto ao meu obxectivo profesional é participar, coliderar e dinamizar proxectos que poñan o foco nas persoas, independentemente do seu apelido, sociais, tecnolóxicos, educativos, proxectos nos que poida seguir crecendo e nos que poida aportar todo o meu saber facer. Son educadora social especializada en igualdade de oportunidades, novas tecnoloxías e capacitación profesional. Moitas grazas polo voso tempo. Podes ir a sentarte. Iso foi un meeting, non? Iso foi espectacular. Novas tecnoloxías e importancia das persoas tamén con necesidades, tomarse en serio as persoas. Paréceme que de ter profesionais como Eliana traballando, vamos a sacar na nosa sociedade un gran beneficio. Boa venta de ti mesma, a verdad. Sí, sí. Sí, sí, hai que darlle parabéns aquí aos mestres. Agora mesmo, bueno, tería que ver David, que xa estivo entón chegamos ao momento Nancy. Xa estás máis tranquila, non? Non queres coller agora un minuto e facer o que xa fixeches antes? Non te vou obligar. Ao final dis, veña, pensa un ratiño máis. Entón, mentras Nancy o pensa, vai a subir Ana Berta. Ana Berta. Comezamos vendo o teu vídeo CV. Hola, soy Berta y soy formadora y consultora en seguridad alimentaria, prevención de riesgos laborales y gestión medioambiental. Soy licenciada en Biología pola Universidade da Coruña, máster posgrado en Ingeniería Biotecnológica pola Universidade de Santiago de Compostela e he complementado mi formación con un máster en Prevención de Riesgos Laborales y un curso en técnico de gestión medioambiental. Mi experiencia laboral comienza en la Universidad de Santiago de Compostela durante mi máster posgrado, en donde he estado 5 años trabajando en los departamentos de Microbiología y Parasitología y Biología Celular y Ecología. Posteriormente, he adquirido experiencia y destrezas en el sector de la formación y la consultoría, lo que me ha llevado a emprender un camino por cuenta propia. Son galega bilingüe, tengo un muy buen nivel de inglés y nivel medio de alemán, ya que he realizado diversos cursos, tanto a nivel estatal como en el extranjero. I also speak English und ein bisschen Deutsch. Disfruto y se me da bien el trabajo en equipo, considerándolo esencial. Me han felicitado por mi don de gentes en todos mis trabajos y he conseguido empatizar tanto con alumnos como con superiores. En los momentos difíciles he conseguido ser una persona resiliente. Continué formándome para así aprovechar todo el camino recorrido y darle un nuevo giro profesional. Mi objetivo es sacarle el mayor rendimiento posible a toda mi formación. ¿Cómo lo voy a hacer? Embarcándome en un nuevo proyecto personal, mediante el cual pueda transmitir todo ese conocimiento a cualquiera que lo pueda necesitar. Por eso fundé Métodos Aplicados en Formación SL. Si queréis saber más sobre mi perfil profesional, no dudéis en poneros en contacto conmigo. Muchísimas gracias por vuestro tiempo. Bueno, hola, buenas tardes. En primer lugar, quería mostrar mi agradecimiento por tener esta oportunidad de estar aquí. Mi nombre es Berta, como ya habéis podido saber por el vídeo y por la presentación de antes, y soy formadora y consultora en seguridad y calidad alimentaria, prevención de riesgos laborales y gestión medioambiental. Tras varios años formándome, he adquirido bastantes destrezas y experiencia, lo que me ha llevado a emprender un nuevo camino profesional. Nace así Métodos Aplicados en Formación, un nuevo proyecto profesional mediante el cual puedo sacarle partido y rendimiento a toda mi formación, así como poder ayudar a mejorar las competencias profesionales de las personas. Soy una persona que disfruto y se me da bien el trabajo en equipo, considerándolo esencial, como he dicho en el videocurrículum, y me han felicitado por ello en todos los trabajos en los que he llevado a cabo. Mi formación académica me ha proporcionado infinidad de conocimientos que en su momento he plasmado en un papel y que hoy en día sé dónde y cómo encontrarlos. Y lo que es más importante, con quién compartirlos, quién los puede necesitar. Hace unos meses, en un speech parecido a este, dije que mientras no me llegara una idea innovadora, emprendedora, en la que estaba trabajando y con la que me iba a forrar, buscaba financiación pública o privada y o contratación digna, mediante la cual, ya que toda esta formación de 12 años y casi 100.000 euros en becas, hoy en día me niego a que no me salga rentable. Guy Le Boterf dijo que una necesidad de formación es la diferencia que existe entre lo que sabe hacer una persona en su puesto de trabajo y lo que debería saber hacer para desempeñarlo con éxito. Pues hoy en día tengo esta idea. Si queréis saber más sobre mi perfil o sobre todo en cómo os puedo ayudar y en qué, no dudéis en poneros en contacto conmigo. Muchísimas gracias por vuestro tiempo. Bueno, neste momento véxome na necesidade de pedir o micrófono para Gustavo. Por favor, se hai un micrófono por aí para el. Sí, claro, é unha forma de amosar o teu propio perfil profesional tan agresivo por momentos, tan valeroso, pero unha viraxe tan da timidez e tal, exixo que teu teño ser rentable polo todo. Uf, xa son os termos que querería eu ver un profesional como valora si esta é unha forma positiva de enganchar o contratante ou xente que lle pode interesar os seus servizos, si isto saliu tamén este carácter da formación que fixestes durante estes días. Ou foi unha sorpresa para ti? Foi absolutamente deliciosa, porque unha persoa que se reafirma no que sinte é unha persona que se manifesta con esa mítica frase sé tú misma, realmente gana puntos por diferencia. E iso é algo que non só levo disfrutado neste tramo primeiro da tarde, sino que estou seguro que vamos seguir disfrutando no resto das intervencións. Eso puedo prometer e prometo. Pois vaya papelón lle acabas de deixar a Iria Rielo. Hola, me llamo Iria y soy química. Estudiado un ciclo superior de Laboratorio de Análisis y Control de Calidad, que me ha dado la formación técnica que necesito para desenvolverme con soltura en el laboratorio. También soy licenciada en Química. Esta carrera, además de la formación teórica, me ha enseñado a preguntarme y, sobre todo, a saber responderme el porqué de las cosas. Además, también he estudiado un máster en Química Avanzada, que me ha permitido poner en práctica todos mis conocimientos en un entorno más laboral. Además de todos estos estudios, he completado mi formación con diversos cursos, entre los cuales podría destacar los siguientes. Un curso de prevención de riesgos laborales especializado en riesgos químicos. Un curso sobre la seguridad en el manejo de gases. Un curso sobre la gestión de la calidad y de equipos dentro del marco ISO 9001 y cursos básicos sobre trabajos en altura y manejo de carretilla elevadora. En el ámbito de mi profesión he trabajado como técnico de laboratorio de control de calidad en la empresa Lácteos Rocafort de Monforte de Lemos. También como técnico de análisis en el Instituto de Medicina Legal de Santiago de Compostela. Pero mi mayor experiencia se centra en la Universidad de Santiago de Compostela, en la cual llevé a cabo un proyecto de investigación sobre el papel de los polímeros en la nanotecnología. Soy totalmente bilingüe gallego-castellano y con respecto al inglés, I lived in England for 1 year and this experience has enabled me to improve my knowledge of the English language to a very high level. Tengo muchas aficiones, pero sin duda mis dos pasiones son practicar deporte y viajar por todo el mundo. Para poder financiarme, he trabajado como camarera, azafata de promociones, repartidora de folletos, lo que ha mejorado significativamente mi don de gentes. En el trabajo soy disciplinada, paciente, constante y tengo una gran capacidad de adaptación. Cuando trabajo en un grupo, no solo trabajo en él, sino que paso a formar parte de él, me involucro, porque mi prioridad principal no es solo desempeñar bien mis funciones, sino que también lo es que todo marche bien en el laboratorio, para que la empresa vaya bien, prospere y evolucione. Estoy segura de que puedo ser un valor diferencial en su empresa. Si quieren ampliar mi formación profesional, no duden en ponerse en contacto conmigo. Un saludo y hasta pronto. Muchas gracias. Bueno, no sé qué más voy a contar que no haya contado ya. Me llamo Iria y soy química. Yo creo que desde que tenía 8 o 9 años, cuando empecé a jugar con mi padre a hacer bombas caseras con botellas de plástico, agua fuerte y bolitas de papel de aluminio. A partir de ese momento empecé a sentir verdadera pasión por la química. De hecho, cuando era pequeñita me preguntaban, Iria, ¿qué quieres ser de mayor? Y yo decía, científica loca. Y lo conseguí. Bueno, lo de científica, no lo de loca. Por suerte pude hacer de mi pasión mi profesión. He estudiado, como ya visteis en el videocurrículum, un ciclo formativo de grado superior, una carrera y un máster. Cada uno de ellos me aportó diferentes cosas que puedo aportar yo a un futuro trabajo. Cuando tenía 23 años, creo, más o menos, me fui a vivir a Inglaterra. Cogí las maletas y dije, venga, me voy. Y me fui yo sola. Entonces, no tenía ni idea de inglés, nunca había salido al extranjero. Y bueno, sobreviví, lo que creo que dice de mí que soy una persona bastante valiente, abierta y que no tiene miedo a salir de su zona de confort para adentrarse, ¿no?, en otros mundos y afrontar retos y dificultades. Para financiarme lo que yo considero una experiencia vital, como es la de vivir fuera, no solo vivir fuera, sino, bueno, he hecho continuos viajes por el mundo, he trabajado, como ya dije también en el videocurrículum, como camarera, como azafata, como repartidora, bueno, varias cosas. Lo que efectivamente creo que ha mejorado en mí el don de gentes de una manera bestial. ¿Qué más os podría contar? Con respecto al trabajo, cuando se trata de mi profesión, soy una persona responsable, disciplinada. Considero que tengo mucha destreza en el laboratorio y tengo una cualidad que a mí Insisto mucho, porque me parece súper importante en este mundo de la química, que es la gran capacidad de razonar las cosas. Es decir, yo cuando estoy trabajando sé en todo momento lo que estoy haciendo, por qué lo estoy haciendo, es decir, soy capaz de aplicar mi conocimiento para resolver los problemas de la manera más lógica. Además de esto, considero que también tengo una gran capacidad de trabajo en grupo, porque también decía en el videocurrículum, cuando trabajo en un grupo, no solo trabajo en él, sino que paso a formar parte de él. Me involucro de manera que, para mí, mi éxito no es mi éxito individual, sino que es el éxito de la empresa. Creo que, bueno, tampoco tengo mucho más que ampliar con respecto a lo que ya he dicho. Si vosotros queréis ampliar alguna información, tanto profesional como personal, pues no dudéis en preguntarme. Muchísimas gracias por esta oportunidad y por haberme brindado vuestra atención. Non sei o que pensades vos, eu sigo abraiado co feito de que a xente con ese perfil, nos dé as gracias a nós por vivir unha experiencia como esta. Cando eu non podo estar máis agradecido, e falo en nome de todo o equipo, de poder ter xente como a vos, un perfil profesional tan alucinante, experiencias vitais tan espectaculares, xente co sorriso fácil, eses pequenos momentos dos vídeo CVs onde se ve como se colocades o pelo e todas estas cousas. Está sendo fascinante poder ver a calidade de persoas que temos en Galicia para que sexan candidatos pa o noso mercado laboral. Que máis dá a formación que teñades, expresando o que aquí estades expresando hoxe? De verdad que me parece moi emocionante. Me parece moi emocionante. Teño che que dar as gracias a ti, Iria, porque dá gusto ver que temos xente así por aquí, tan profesional, con tantas ganas, con perfis tan completos. Empezo a pensar que o futuro vai a ser unha cousa bastante chula. Moitas grazas por iso. Pablo Romero, por favor. Un aplauso. Hola, mi nombre es Pablo Romero, soy periodista y publicista y mi tierra es Galicia. He estudiado un doble grado en la Universidad Francisco de Vitoria de Madrid, por un lado periodismo y por el otro publicidad, obteniendo matrículas en locución de radio y televisión. Actualmente estoy cursando un máster en dirección comercial y marketing. En paralelo a mis estudios realicé prácticas en el Gabinete de Prensa de Presidencia del Gobierno y también en la agencia de publicidad del Grupo Siena. Ahí desarrollé las labores de Community Manager, envíos de newsletter y control y gestión de las bases de datos. Una vez finalizada la carrera conseguí una beca para trabajar en Radio Popular COPE en Madrid en la sección de Nacional e Internacional. Y gracias a mi desempeño me dieron la oportunidad de continuar en Santiago en la sección de información local. En paralelo a estos trabajos he colaborado con diferentes medios online en los que mi especialidad ha sido las crónicas deportivas. Como gallego que soy, me desenvuelvo perfectamente tanto en gallego como en castellano, and I have a level B1 of English and I'm currently studying in the official School of English to take the B2 and so on, trying to get the advanced certificate soon. J'ai étudié 6 ans de français à l'école, il me reste la tâche de revenir à l'étudier. Me considero una persona empática, he trabajado en grupos muy diversos de trabajo y en todos ellos me he sentido a gusto. Además, me gusta mucho ayudar a los demás y por eso he realizado un voluntariado con la Fundación Recal de ayuda a drogodependientes. Mi objetivo es encontrar un equipo que me permita desarrollar mis capacidades como comunicador y además que nos salgamos de la caja, que generemos impacto ya sea en el mundo del periodismo o en el mundo de la publicidad. Además, tengo total disponibilidad para viajar y coche propio. Si eres esa empresa que cree que yo soy la persona indicada para cubrir tus necesidades, ¿cuándo empezamos? Bueno, Eu son esa persoa, vou falar en galego, xa que o evento está feito en galego. Eu tamén son periodista por vocación. Dende pequeno lle decía a miña nai, pois mira Pedro Piqueras, mira Iñaki Gabilondo, mira Matías Prats, o actual, e sentíame como que eu quería ser esa persoa, como que porte, que ben queda aí na televisión, e gustaríame ser esa persoa. Tamén escoitaba moita radio e gustábame a idea pois de por que non ser esa persoa que se encargara dos deportes pola noite. Pero tras haber estudiado a carreira, ver un pouco o mundo en COPE, tanto en COPE en Madrid como en COPE aquí en Santiago, na parte autonómica, plantéome un pouco salirme un pouco desa escena, ser un comunicador, pero ser un comunicador que abarque un pouco máis alá do que vén sendo un medio de comunicación ou dunha empresa. Quérome dedicar especialmente a un medio de comunicación, é o que máis me gusta, gústame moito a parte audiovisual e a parte da radio, pero tamén, por exemplo, cando falabades na mesa redonda do tema das novas tecnoloxías, hai moita oferta e hai pouca demanda. Quizáis hai moita, quizáis non hai moita, pero quizáis sí que hai suficiente demanda como para ocupar eses postos de traballo, pero ao mellor a forma de expresalo, a forma de vendelo, fáltalle un membro, un comunicador que impacte e que xenere pois ese impacto que ao mellor a empresa non conseguiu. Entón, por eso, simplemente, eu quería expoñer aquí a miña ilusión por traballar como comunicador, sexa para un medio audiovisual, sexa para unha axencia de publicidade ou sexa para unha propia institución, porque eu considero que o mundo está cambiando. Fai 2 anos Twitter era a última novedade, hoxe en día quizáis xa é máis Vine, é máis YouTube, e Twitter está quedando un pouco de lado, ou as novas redes sociales que están saindo ahora adiante. Penso que o mundo vai cambiando, eu teño coñecementos en Photoshop, teño coñecementos en Illustrator, en Avid, en Audacity, pero ao mellor eso dentro de uns anos quédase desamparado, o que fan falta son comunicadores, xente que sepa vender a idea que ten a empresa, que ese mensaxe pois chegue ao target que ten cada un. Moitas gracias pola vosa escoita, aquí estou. Bueno, Pablo, tería varias preguntas que facerche. Onde mercaches os zapatos? Obviamente, este tío podría ser competencia para min, non creo que deberades de prestarlle demasiada atención. Moi ben, paréceme moi acertado iso de ir levando a comunicación a diferentes campos. Entre comunicadores e publicistas podría haber unha conexión evidente. Por que non entre comunicadores e xente das novas tecnoloxías? Como plantexamento paréceme moi interesante. A ver se ti es capaz de inventar un traballo futuro nese campo e moitos outros te siguen nesa senda de ser cabeza de frecha e poder abrir un camiño novo, pois supoño que moita xente sentirase moi orgullosa de que o consigas. Non podo facer menos que animarte a que botes aí toda a túa enerxía. Esa vai a ser a forma de chamar a seguinte convidada, que se chama Noelia e se apelida Segade. Hola, soy Noelia y soy administrativa. Tengo titulación en Administración y Finanzas y en Turismo y realicé varios cursos en informática. Trabajé en muchos ámbitos laborales, como profesora de informática, recepcionista de hotel, gerente de supermercado, social media manager. Gracias a ellos aprendí a trabajar en equipo y a tratar con la gente. Soy bilingüe en castellano y en gallego y tengo un nivel básico de francés. Soy una persona activa, curiosa, responsable y con ganas de trabajar. Mis objetivos son encontrar un trabajo estable y poder implementar los conocimientos adquiridos. Tengo disponibilidad horaria y geográfica. Aquí están mis datos por si queréis poneros en contacto conmigo. Un saludo y muchas gracias. Bueno, eu quería decir que moitas gracias por todo. Nada, que como vimos no currículum, chámome Noelia. Nada,. Pois aparte de turismo era de axencia de viaxes e de administración e finanzas. Fixen moitos cursos de internet tamén. Por eso manéxome moi ben por el, por a rede. Nada, os traballos que tuve foi pois de profesora de informática, que estuve traballando 2 anos e medio. Gústame moito ese campo. Bueno, fago todo o posible para poder axudar a xente, porque ao traballar en ese campo, pois síguenme chamando para poder dar clases, para poder axudalos en calquer cousa, non só xa en informática, sino en poder vender os seus produtos por internet, poder axudalos en todo o que estea nas miñas mans, claro. Bueno, fixen e sigo facendo cursos aínda. Ademais tamén traballei de xerente de supermercado, levei eu as contas, levaba os proveedores, levaba o almacén, levaba todo. Bueno, é outra cousa que me gusta tamén. Realmente non lle poño pegas a nada. Bueno, gústame moito estar ca xente, falar con eles, saber o que queren, poder axudalos. Pois fago o que podo, o posible, para poder axudalos, busco información onde sea, póñome na súa piel, vamos. Tamén estuve traballando de recepcionista de camping, que tamén me gusta, que non me gusta. Bueno, falo con eles, enséñolle os sitios máis importantes, informos, bueno, o que eles queiran, vamos, que dentro do que eu podo ofrecer, non? Despois tamén social media manager. Aí pois chamáronme dunha empresa de Senegal para poder poñelos no que é en internet, para poder vender os produtos, poder verse. Nada, gustoume a idea e fíxeno. Pois fíxenlle unha páxina web, creeille os logotipos, puxen todo en internet e, bueno, a venta estaba ben tamén. Dinos a conocer, eso tamén me gustou. E, bueno, estou aquí por si vos fai falta axuda, gústame moito aprender do que fago, e nada máis, si queredes calquer pregunta ou así, pois aquí estou tamén. Moitísimas gracias por todo. Foi unha oportunidade, porque xa vedes que me costa tamén. Bueno, calquer cousa, non dudedes en poñer en contacto comigo. Vale, moitísimas gracias. Persoas ás que lles importan as persoas. Paréceme moi importante que valoremos o feito de que facer o videocurrículum axuda moito para logo subir aquí a falar. E que o que acabas de facer, aínda que agora te resulte un pouco complexo, hai unha cámara aí grabando, alguén estará na casa, no, con este a miña nai, non sei que as grandes multitudes agora vendo isto, pero nunca se sabe. Unhas cuantas persoas aquí pendientes da mensaxe, estaba eu vendo dende alí un certo temblor así de perna de medio lao, pero tes que saber que o feito de ter enfrontado agora esta situación é un paso enorme cara á túa seguinte entrevista de traballo. Imagínate que agora vas a ir a un sitio, só estades nun lugar pechado, o que te pode contratar ti sentado, ah, que fácil, ao lado do que xa fixen. Te vou falar de mí mesma. Igual hoxe podías pulir un par de cousas, pero esas xa estarán pulidas na seguinte. Por eso está fantástico que sexades valentes e que acudades a formas de innovación para a tarefa de coller emprego. Presenta, convence e conquista dentro dun foro de innovación. Antes estábamos falando do cambio do mundo, de como van evolucionando todas as cousas. Ese é o cambio que fai que iniciativas como esta, que todo este foro teña sentido. Ou nos xuntamos, empezamos a ver onde está o camiño, ou vamos a estar todos moi perdidos. E a min si me gusta que o fagamos xuntos, coa participación de xente como Noela e a participación tamén de xente como Enrique Ferreiro. Me llamo Kika Val y me dedico a ayudar a las personas a que creen la vida que quieren vivir. Por eso, soy coach. En el año 2014 comencé mi aventura formándome en programación neurolingüística en el Instituto Potencial Humano de Madrid. Lo cual me ha supuesto un gran conocimiento sobre cómo las personas pensamos, sentimos y actuamos. Meses más tarde adquirí todos los conocimientos y todas las herramientas de coaching mediante el posgrado de especialización en el coaching realizado en la Universidad de Coruña. Fue en esta etapa donde pude comprobar personalmente en mí y en mis clientes cómo el coaching puede cambiar tu vida. También tuve la oportunidad de conocer y estudiar Psych-K de la mano del maestro Peter González, lo cual ha supuesto un gran cambio en mi vida. Uno de los valores más importantes para mí es aportar lo máximo a mis clientes. Por eso, la formación continua es básica y esencial para mí. Durante año y medio estuve trabajando en el mundo del marketing, en el mundo de las ventas, donde pude poner en práctica todos mis conocimientos sobre la programación neurolingüística. A finales del año 2015 creamos, mi compañera y yo, el proyecto Erit Coaching, en el cual nos dedicamos a ayudar a las personas a que creen la vida que quieren vivir, mediante procesos de coaching y talleres formativos, aportando las herramientas necesarias para que estas personas puedan cambiar su vida. Mis lenguas nativas son el castellano y el gallego, además de poseer un buen nivel de inglés. Una de mis mayores pasiones es poder viajar. Me encanta conocer otras culturas y conocer otros países. Mi mayor hobby es la música, por eso desde hace más de 20 años toco el saxofón. Mis mayores habilidades son la escucha y la comunicación, siendo estas muy importantes para mi vida personal y profesional, además de ser una persona muy comprometida con sus proyectos. Mi propósito es ayudarte a que crees la vida que quieres vivir, cumpliendo tus metas, objetivos o los cambios deseados, dejando atrás tus miedos y todo aquello que te está limitando. También ayudo a las empresas a que consigan sus metas, trabajando con y desde las personas. Si te sientes identificado, identificada o crees que es para ti lo hablado en este vídeo, contacta conmigo. Y recuerda siempre, sin acción no hay resultado. Boas tardes a todos e todas, moitas gracias por darnos esta oportunidade. A verdad que acabo de ver o vídeo currículum, gravámoslo outro día e non o vira, e son uns maestros aquí, os compañeros de Bemo, son uns auténticos cracks. Un pouco como dixen no vídeo currículum, chámome Kika Val, e a verdad que me sinto moi identificado co compañeiro que falou antes aquí na mesa, porque eu veño do mundo da informática. De feito, formeime en informática, empecei na enxeñería en telecomunicacións, dime de conta que iso non iba moito comigo, e despois cambieime a un FP superior de informática. E cando tiña, despois de levar 4 ou 5 anos traballando, pois dime conta de que realmente non me chegaba, non me apasionaba eso que estaba facendo. E fixo un pouco que a miña vida pois dera un volco total. De feito, empecé a dedicarme ao que realmente me apasiona, que é axudar ás persoas e axudar ás empresas a que fagan realidade os seus obxectivos, as súas metas ou os seus cambios deseados. Por eso, son coach. Realmente, como dixe no vídeo currículum, a miña aventura empezou fai casi 3 anos, cando, pois por casualidades de la vida, despois de levar un tempo traballando no sector das ventas, no sector do marketing, pregunteime, e eu como podo mellorar esta habilidade de comunicarme, como podo mellorar esta capacidade para falar con persoas? Empecé a formarme en programación neurolingüística en Madrid, no Instituto Potencial Humano. E aquí, sobre todo, empecé a conocer como realmente funciona esta cousa que as persoas temos encima da cabeza, encima dos ombros, que se chama cabeza. Como pensamos, sobre todo como sentimos, como actuamos. E realmente dime de conta de toda a importancia que isto tiña de cara ao ámbito persoal, ao ámbito profesional e sobre todo ás empresas. Cando traballas en equipo, cal é a importancia que isto ten cando tes que comunicar e cando tes que estar nun equipo de traballo e traballando en grupo, que realmente é algo moi, moi importante. Como dixen no vídeo currículum, despois formeime en coaching. Tuve unha oportunidade de estudiar un máster posgrado na Universidade de Coruña e foi aquí donde empecé a experimentar en mí mismo e nos meus primeiros clientes un pouco como isto do coaching realmente funciona. A min realmente transformoume. Empecé a comprobar como os meus clientes e os meus primeiros clientes pois empezaron a cambiar sobre todo a súa forma de pensar, a súa forma de sentir e a súa forma de actuar. Algo que a mí me parece impresionante. A xente que me conoce sole decir que sou unha persoa que lle gusta crecer e que lle gusta evolucionar constantemente. E, de feito, pois eu considero unha persoa que o crecemento personal é fundamental para min. De feito, é unha máxima na miña vida, estar en constante crecemento, en constante evolución. Se estou moito tempo parado, moito tempo nunha mesma situación, sin crecemento, algo vai mal. Non me sinto pois como me quero sentir. E unha das miñas máximas é aportar o máximo ás persoas cas que colaboro, ás persoas cas que traballo. Realmente, os obxectivos dos meus clientes, os seus resultados son os meus resultados. Me gusta implicarme ao máximo para conseguir que estas persoas realmente alcancen o que queren alcanzar. Por esa formación continua, como dixen no vídeo currículum, é básico e esencial para min. Actualmente, estou facendo un máster en coaching na escola de Tony Robbins e constantemente formándome. Levo máis de 20 anos tocando. De feito, son músico, aquí na sala hai algún músico tamén, e realmente é un hobby que me encanta. Isto deu unha oportunidade, aparte de viaxar, de tocar en diferentes países, como en Noruega, como en Suiza, en todo o territorio galego, parte de España, sobre todo de traballar en equipo, de empezar a coñecer como funciona un grupo, como as persoas e a importancia de como se comunican e desarrollar as habilidades para traballar en equipo. O meu obxectivo é axudar ás empresas e axudar ás persoas a que pasen ao seguinte nivel, a que fagan realidade os obxectivos que se marquen, pero traballando con e desde as persoas. No fondo, todo proxecto, toda iniciativa ten persoas detrás. Se as persoas están a gusto, se as persoas están contentas no seu posto de traballo, todo fluye. Un día li unha frase que a verdad que resona moito a min e me encanta, que di que un solo pode chegar máis rápido, pero en equipo chegaremos máis lexos. De feito, se te sintes identificado ou crees que o que estou dicindo pode funcionar na túa empresa, pode funcionar na túa vida, será un auténtico placer colaborar contigo. Moitísimas gracias. Como é o teu email? Dío, dío. Ai. Estábame acordando da película de Pretty Woman. <laughs> Non sei se recordades que Richard Gere, o papel que facía, era un tipo que destrozaba, despedazaba empresas alleas, as vendía por cachos e se forraba de cartos, destrozando a vida do outro. Ao final da película, bueno, como xa vistes todos, aparte de que se enamoraba, pois cambiaba esa dinámica. Entón perdoaba a vida profesional do que tiña enfrente. Ser feliz, tirar para diante, gañar cartos, poder facer o teu propio camiño destrozando o dos demais. Parece que ti fas o contrario, non? Bueno, realmente, intento axudar a aquellas persoas. Intento axudarlle ás persoas a que se den conta daquelo que non se están dando conta, basicamente. Que ordenen as súas ideas e, sobre todo, que as poñan en práctica e as poñan en acción. E a verdade é que cando unha persona está comprometida e entende moitas cousas de como funcionamos as persoas, parece que a maxia existe. <laughs> Que ben. Había unha anécdota daquela época en Liverpool na que os Beatles comezaron a tocar na Cavern, onde un dos primeiros productores, cando empezaron a traballar con George Martin e con Brian Epstein, un día Paul McCartney achegouse a un e lle dixo: non importa si eles o consiguen ou non, eu vou a chegar. <laughs> Paul McCartney dixo iso. A semana pasada estiven vendo o seu concerto con 73 anos el, alí en Madrid, e claro, un só pode chegar máis rápido, non? Pero onde o levaron os Beatles a ese home, nunca hubiera chegado solo, estou seguro. Así que suscribo esas palabras, son desas frases que hoxe un vai collendo, seguro que cha roubo co teu permiso, e a utilizarei casi como se fora propia. Miña non é, eu leína hai moito tempo e resona moito a min, por eso a dixen. Sí, ti a liches e eu agarrarei iso de estive unha vez nun foro de emprego e un rapaz subiu e dixo. Dareille ese romanticismo, pero vou a coller exactamente o mesmo concepto, a importancia dos equipos e a importancia de empezar a valorar que haxa profesionais específicos que se adican a que eses equipos funcionen. E como dicías antes cando estabas aí arriba, xogando moitas veces co mundo das emocións, tendo en conta que ao final somos equipos de persoas. Sí. Que todos temos que sentirnos ben para que a cousa funcione. Xa non é unha cuestión de egos, é unha cuestión dos momentos de felicidade personal dos que temos cerca, de conseguir que eles, entendo, escoitándote a ti, de que os compañeros sexan felices, acabaremos conseguindo moitos obxectivos persoais, profesionais. Non todo pode ser empresarial, non todo pode ser unha cuestión económica. As mellores empresas, polo que eu estou vendo, son aquelas que coidan moitísimo da felicidade dos seus integrantes. Négome a que construamos todos xuntos un mundo que non teña isto en conta. Por iso valoro moitísimo a presenza de profesionais como a ti e quero pedir outra vez un aplauso para Quique. Moitas gracias. Aquí co número 10 está Ángel, Ángel Ríos. Son Ángel Ríos, teño 51 anos, son de Noia e son compositor e produtor musical. Son autodidacta en diversos campos, debido a que ejercín como gerente en unha orquesta familiar durante 30 anos, na que tuven que ejercer tanto de músico como de técnico sonido, iluminación, en moitas ocasións pois, de camionero, hasta fai 2 anos donde por diversas causas pois, tivemos que abandonar esta empresa. Tamén fixen a función tanto de contable como administrativa, tamén me encargaba da contratación e dos contactos pois, cas comisións de festas e cos agentes os agentes de espectáculos. Aparte desto, pois tamén en moitas ocasións pois organizaba conciertos, tamén cousas de referentes a espectáculos infantiles, mezcléme tamén neste ámbito con grupos de teatro, por eso que abarquei durante estes 30 anos abarquei un pouco todo o contexto que é o espectáculo en Galicia. Fixen un curso de produción musical e composición MIDI a través de internet de 200 horas na Universidade de Zaragoza, na que saquei bastante boa nota debido xa a que os conocimientos que tiña xa viñan pois, destos anos de experiencia en este ámbito. Falo galego e castelán, tamén teño uns conocimientos básicos de inglés. Considérame unha persona tranquila, seria e responsable pois, en todo o que fago, en todo o que me meto. Gústame traballar en equipo, hasta ahora, pois, debido á profesión que tuven, pois, os grupos que cheguei a conseguir pois, foron moi unidos, donde non tuven que ejercer como jefe, porque desde un principio as cousas funcionaron moi ben. Aparte desto, pois, me dedico tamén un pouco ao mar, donde teño titulacións de patrón, alterno, hasta, bueno, alternaba hasta ahora o que era a función da música no verán e no inverno o mar. E por eso que o motivo deste vídeo é intentar conseguir un traballo que este relacionado tanto ca creatividade no ámbito ou tanto musical ou tamén outras aficións que teño, que é a fotografía, o trucaje fotográfico e o vídeo, algo que estuvera relacionado con espacios onde se pudera crear e eu sentirme pois a gusto, sea nun entorno ou tampouco me importanía realizar este tipo de traballos en solitario. Considérome unha persona Que tanto podo estar traballando cun grupo de personas como realizando traballos por min mismo, no que son bastante exigente comigo mismo e o resultado. Teño disponibilidade geográfica a nivel Galicia, aunque se saliran traballos pois fora da nosa comunidade, pois tampouco me importaría. Teño carné B, C, C1, fai pouco tamén saquei o K. E que estou aberto a todo tipo de posibilidades en este ámbito, tanto da música, sonido, iluminación, espectáculos. Nada máis, que si queredes contactar comigo, aquí tendes un correo electrónico e máis un teléfono. Espero moi pronto poder ter noticias de algún de vós. Moitísimas gracias e un saudiño. Bueno, moi boas, xa vedes un pouquiño o que dixo no vídeo, o que busco, o que fixen durante estes 30 anos, que foi levar unha empresa familiar relacionada ca música e os equipos de sonido, e iluminación e espectáculos. Non creo que teña moito máis que añadir, xa teño ahora 51 ano, despois de un ano e pico que levo sin estar metido nesa parte de que durante tanto tempo estuven e me arropou tanto, pois teño como a necesidade de volver. Xa expliquei que ahora estou traballando no mar, pero esa é unha cousa que non son capaz de deixar e me gustaría conseguir un traballo relacionado. Como sei que é difícil ou unha dado a miña edad, pois fai tamén un tempo montei o meu propio estudio de gravación, estou pois facendo, bueno, xa foi unha cousa que fixen desde sempre, pero ahora estou máis centrado en eso, como buscando eu mismo a oportunidade de facelo se non encontro unha oportunidade dunha empresa. Por eso que non son unha persona que me rinda, nin penso rindirme. Aunque teña 51 anos, sempre me sentirei xoven e con ganas de seguir facendo cousas, porque considero, como dixen, unha persona moi creativa, inquieta. Eu mismo me fixe unha frase para explicar un pouco como son. Que nada se fai imposible si se quere facer. Eso é para min. A veces me encontro con cousas que desconozco e busco en internet bueno, xa é unha ferramenta moi grande para encontrar todo o que se quere ou se necesita saber, non? Se non encontro, pois busco e chego a facelo. Teño feito cousas, trucajes, vídeos, xa fai anos empecé con cando era do Macromedia, non sei se vos recordades, fixen animacións cando moi pouca xente as sabía facer. Son unha persona que me meto moito no que quero facer e consigo, hasta que, bueno, dache un pouco de baixón o que é a crisis, o que é a falta de traballo, e te encontras en ese momento pois que dis, teño que cerrar este negocio porque non é productivo, e me vai deixar máis pérdidas que ganancias. Creo que non vou aportar nada máis, me costa falar bastante así en público, aunque so que levo moitos anos en escenarios e metidos no mundillo este da música, pero me sigue costando. Nada máis, se pode haber unha oportunidade, pois que sepades que aquí estou. Moitísimas gracias, non teño nada máis que añadir. Bueno, el di que non ten nada máis que engadir, eu supoño que terás moito máis que engadir. Que pon máis nervioso subir ao escenario a falar que subir a tocar? Sí, sí. Nos anos en que eu vivín en Reino Unido, vin que o mercado anglosaxón co tema artístico tiña moita educación perdoa, vas marchar? Gustaríame que fiques aquí un rato máis. Estou a punto de clausuralo e quero que esteas. Sí? Fasme ese favor. Non, quero que esteas aquí. Entón, sí, é que todo o mundo quede aquí, vale? Salvo emerxencias. Estaba dicindo eu. Como te chamas ti? Paula, sabes o que estaba dicindo eu? Vale. No Performing Arts, ademais da educación musical do conservatorio, a educación máis clásica, en Reino Unido si se leva moito isto de as artes escénicas como na serie de Fama. Acordádesvos daquela serie? Tamén había des cando erades cativos? Tamén hubo unha película que estivo fantástica. Ese concepto de escola multidisciplinar onde van todos os artistas empezan a relacionarse con experiencias artísticas o máis reais posibles. Unha pregunta que sempre se facían alí, que nunca nos facemos aquí, é, vale, tes moito un talento para tocar a guitarra, por exemplo. Faime un estudo de mercado e faime un plan de desarrollo dun negocio cunha viabilidade para demostrarme como vas a convertir ese talento en cartos. Porque iso é do que vas vivir. Non necesariamente tocar de maravilla. Entón, claro, penso en Noia, terra de zapateiros, penso no concepto de, no, meu colega é músico e mariñeiro. Sona guai. Ahora chegas aquí, tamén toco, vou ao mar no inverno, músico e mariñeiro. De todas as formacións que eu puiden ver hoxe aquí, paréceme a máis romántica de todas, non? E trato de imaginarme se a miña filla nun futuro me chegara, nos aquí un mozo que é músico e mariñeiro. Eu non sei que quedaría así como, ostras, ou que guai. Pero non me parece unha cousa para decir así, dunha forma tan gratuita como ti dixeches. Eu faría énfasis niso. Son dunha terra zapateiros que é Noia e son músico e mariñeiro. Tamara? Sí, seino. Entón, encantaríame verte tocar. Cal é o teu instrumento principal, teu major? Ah, eres baixista, entón... Vale, e o teu reclamo... Instrumentista, o teu reclamo laboral de hoxe era para atraer a empresas, músicos que graven no teu estudio, empresas que invirtan... No, non busco inversores porque iso xa o teño olvidado, se hai unha oportunidade de traballo en algunha empresa que se dedique no sector do espectáculo. Ajá. O que é en producción musical. Moi ben, ves, estás metido en todas as áreas do business da música, moitas máis cousas que tocar. Pois Ángel, un placer escoitar o que nos contaches. Habería para estirar esta conversa moito tempo. Se ides por Ribeira, que fácil, non me acordo se, espero que sigan existindo aqueles bares onde eu iba e todos eran músicos e mariñeiros. Estar rodeados deles era fascinante porque che van con esas manos curtidas do mar e logo agarraban aí unhas guitarras, tres tíos cantando onde saliron Herederos da Cruz e todo aquelo. Eu recordo aquela etapa e supoño que en Noia tedes unha escena similar. Aí. Tes cerrado. Ah. Bueno, sí, esa zona, tanto Noia, o que é Ribeira, toda esa zona da Puebla, sempre foi en plan grupos locales e iso. Eu desa zona teño feito moitos, organizado moitísimos conciertos, non? No que eu levaba o escenario, metía o equipo de sonido e tocaba un montón de grupos. Esa zona, sí, bueno, os máis, non, os heredeiros, sí, quizás, sí, foron os máis punteros desa zona. Moi ben. Agóchase detrás do teu perfil unha historia fascinante, non só persoal, senón tamén territorial e moi galega, moi artística e moi auténtica tamén polo tema do mar. Bueno, eu creo que aunque fora abogado iría ao mar, porque eu nacín, vivo a 150 metros do mar e sempre te chama, e máis sendo unha zona como é marisqueira, non? Sí. Que ves e vives, tes familiares, todo o mundo vive do mar, vamos. Fas algún tipo de música en concreto, un xénero que te guste máis ou...? Me dá igual, últimamente pois estou preparando, é que teño todo metido nun ordenador que está aí escondido. Últimamente me dou por facer música electrónica, pero experimental, non o chunda chunda, non? Que falas música electrónica, todo o mundo pensa, aí vai o tipo este no coche chunda chunda. Sí, é moi diferente, unha cousa tipo Jean-Michel Jarre ou quen che música moi música realmente, sabes? Sí, sí. Sí. Bueno, a verdade é que como transformades a nosa terra, os que sodes de mar, non a transforma ninguén. Un aplauso por iso para ti, por favor. Gracias. Susana Rubido, que ti pensas que me esquecín de ti, non? Pensabas que me esquecía de ti. Claro que non. Vai subindo por aquí, imos a comezar vendo o teu videocurrículum. Estamos chegando xa ao final desta serie de currículums, pero por favor quero que fiquedes todos aquí, ata o final, que xa quedan poucos minutos. Minutos emocionantes como vai a ser ver o teu videocurrículum. Moi ben. Soy Susana Rubido Montero. Soy técnica y bióloga. Comencé mis estudios realizando un ciclo superior en química ambiental, que me aportó conocimientos en la praxis, habilidades y manejo en el laboratorio. Y fue aquí donde se despertó mi pasión por la biología. Soy licenciada en biología, en la especialidad Biología Molecular y Biotecnología. He adquirido conocimientos en las tres grandes áreas temáticas que a mí me interesan, que son la bioquímica, la microbiología y la genética. Como también me interesa la industria alimentaria, he realizado un máster oficial en Innovación en Seguridad y Tecnología Alimentarias. Sin embargo, el culmen en mi formación académica lo he logrado al doctorarme en biología. Mi experiencia laboral la he desarrollado en el campo de la biomedicina, formando parte de equipos multidisciplinares, de médicos, fisiólogos y dentistas. Mi andadura profesional comenzó en el laboratorio de la Unidad de Pacientes Especiales del Departamento de Estomatología de la Universidad de Santiago de Compostela. Aquí las principales funciones que he desempeñado fueron mantenimiento de equipos, de stocks y de pedidos. Aquí tuve la oportunidad de participar en proyectos científicos con proyección nacional e internacional, además de evaluar la eficacia antibacteriana y antiplaca de varios productos. También trabajé en el CIMUS, en el Centro de Investigaciones Médicas de la Universidad de Santiago de Compostela. Aquí pude expandir mis metas laborales al formar parte de un proyecto europeo, el proyecto Inventa, relacionado con la innovación en nanomedicina. Soy bilingüe en gallego, en castellano y tengo un nivel medio de inglés. Me gustan los retos y adquirir nuevos conocimientos. Me adapto bien a distintos ambientes laborales. Soy disciplinada, trabajadora y responsable. Mis objetivos están en el campo de la investigación, desarrollo e innovación y en la gestión de proyectos. Tengo disponibilidad geográfica y coche propio. Si queréis saber más sobre mi perfil profesional, aquí está mi contacto. Muchas gracias y hasta pronto. Hola, buenas tardes a todos. Quisiera comenzar mi intervención, en primer lugar, pues agradeciéndoos por darme la oportunidad de presentarme hoy aquí. Me llamo Susana Rubido Montero y soy una persona con inquietudes sociales y medioambientales. Mi compromiso como ciudadana surgió ya desde bien jovencita. De hecho, la experiencia que recuerdo, o mi primera experiencia que recuerdo con esto, es haber formulado una queja, una sugerencia con 14 años al concejal de Medio Ambiente del Ayuntamiento de Burela, alertándolo de las malas condiciones en las que se encontraba el área portuaria con relación a la contaminación y a la suciedad. También aproveché la carta para solicitar la instalación de contenedores para el reciclaje tanto de vidrio como del papel. ¿Cuál fue mi sorpresa? Que a los pocos días recibí una carta de contestación, en primer lugar agradeciendo mi inquietud como ciudadana, pero también para comunicarme que se estaban a gestionar las labores de limpieza del área portuaria, así como de la instalación de los distintos contenedores, como así fue posteriormente. Gracias a mi formación académica pude canalizar o transformar mis inquietudes en lo que hoy en día es mi profesión, puesto como ya he mencionado anteriormente, soy técnico de laboratorio y soy doctora en biología. Soy una persona que me gusta trabajar en equipo, de hecho he formado parte de equipos multidisciplinares trabajando mano a mano con médicos, dentistas, fisiólogos y odontólogos. Además, me considero una persona muy versátil porque soy capaz de adaptarme bien a distintos ambientes o temáticas de trabajo. Como ya he dicho, soy licenciada en biología, sin embargo, por ejemplo, el doctorado lo he realizado bajo el programa de ciencias odontológicas. También tengo experiencia en el campo de la nanomedicina, ensayando con nuevos tratamientos clínicos, con nuevos tratamientos en la lucha contra el cáncer. Me considero una persona trabajadora y disciplinada y las metas y los objetivos que me propongo finalmente los acabo consiguiendo. Esto es, todo lo que quería contar sobre mí. Agradeceros de nuevo la atención que me habéis prestado y espero veros pronto. Muchas gracias. Bueno, quedan pouquísimos minutos, entón, Nancy, eu quero convidarte a que subas, que fagamos este tinglao nun minuto rápido. Que che parece, ves? Por favor, un aplauso pero especialmente forte para ela. Hola, me llamo Nancy, soy educadora especializada en biología e informática y vivo en Santiago de Compostela. Cuento con la licenciatura en Educación en la especialidad de Biología e Informática por el Instituto Superior Pedagógico Enrique José Barona de la Universidad de La Habana, Cuba. Además, para complementar mi formación, también he pasado varios cursos en el área de informática, tales como Administración de redes y sistemas informáticos, desarrollo de páginas web, desarrollo de bases de datos sobre Oracle e introducción a la programación visual. Por otra parte, también cuento con cursos docentes como son el de Psicología Infantil y el Obradoiro de Lingua e Cultura Galega. Tengo experiencia profesional como profesora de ofimática y diseños de base de datos en una academia y también como profesora de informática en la enseñanza preuniversitaria y la enseñanza politécnica. He trabajado como analista de sistemas informáticos en una empresa turística, administrando todos los sistemas de gestión y bases de datos sobre Oracle. Más recientemente, he trabajado como comercial de seguro en Catalán Occidente en la oficina de Santiago de Compostela, lo que me aportó mucha experiencia en el trato al cliente. Más tarde he regresado al sector que me apasiona, trabajando como profesora de ofimática en la Academia Pomba en Santiago de Compostela. Aquí preparaba grupos avanzados en Word y Excel de la suite de Microsoft Office para las oposiciones oficiales de la Xunta y el Sergas. El español es mi idioma materno, pero también hablo y entiendo el inglés y el gallego. Soy una persona proactiva, responsable y con capacidad de trabajo en equipo. Soy un amante de la lectura, la naturaleza y la moda. Y también siempre intento encontrar un hueco para viajar y conocer nuevas culturas. Mi objetivo es seguir trabajando donde más puedo aportar como profesional, que es como docente informático en cualquier proceso formativo. Estoy deseando seguir demostrando mis habilidades y crecer como persona. Si quieres contar conmigo para tu proyecto o empresa, no dudes en contactarme. Muchas gracias y hasta pronto. Hola, buenas tardes nuevamente. Bueno, mi nombre es Nancy, como han podido ver. Ya hace un tiempo estoy viviendo aquí en Santiago, porque bueno, soy cubana. Y la formación que he tenido es, bueno, licenciatura en educación en la especialidad de biología. Posteriormente pasé en posgrado de informática, bueno, cambié completamente de especialidad y me dediqué a la formación, o sea, a la parte de docencia de esta disciplina fundamentalmente, hasta que pasé a trabajar en una empresa como analista de sistemas, en una empresa turística. Posteriormente, bueno, me vine para acá y no he tenido mucho desenvolvimiento en el campo de la informática, solamente, bueno, en la docencia un tiempo como profesora de esta disciplina. Actualmente, bueno, estoy reciclándome, he pasado varios cursos, fundamentalmente en el desarrollo de bases de datos, que es la parte que fundamentalmente me gusta, y bueno, estoy en la búsqueda de empleo fundamentalmente en este campo. Como tal, bueno, soy una persona que me apasiona mucho descubrir cosas nuevas. Me gusta mucho la parte, bueno, de formación, por lo cual, como había dicho al principio, me considero una persona bastante didáctica, que no se está quieta solamente en un ámbito, tratando de aprovechar las ocasiones del momento, ¿no? Y bueno, si alguien quisiera contar conmigo, pues me gustaría aportar mis conocimientos y con mucha disciplina y seriedad, que es una de las cualidades que me considero que forman mi carácter, ¿no? Y bueno, sí, estoy bastante nerviosita, se me nota, ¿no? Y me gustaría terminar agradeciendo, bueno, el trabajo de edición que hicieron los compañeros del videocurrículum y ahí, terminar agradeciendo también a todo el colectivo que ha tenido que ver con esta actividad, que es una gran oportunidad que le dan a uno, ¿no?, para Brindarse y ofrecer las experiencias que uno tiene para poder encontrar trabajo. Pues muchas gracias a todos. Queredes pensar que cando cheguei aquí a primeira notificación que recibín de producción era que Nancy non quería subir por nervos, por miedo escénico. Entón, pedíronme que tachara de aquí o seu nome. Agora é cando o tacho. Agora é cando o tacho, despois de que fixeras ese esforzo por subir. Antes falábamos da enorme experiencia que pode ser pasar por estes pequenos intres que ao final estamos máis en familia do que parece, nos que un pode pasar ese momento de teño que dar a cara nesta situación. Confío plenamente en que terá para vos un gran beneficio botarlle valor e verse en situacións como esta. E aínda máis para a xente que xa entra e sinte ese pode que a situación me supere. E ao final superaches ti a situación. Outro aplauso para ela por eso, por favor. Algún compañeiro vai a pasar agora, porque quero un pequeno momento de interacción. Vanse vos facer un par de preguntas, xente dunha forma aleatoria, van a facelo eles directamente, por favor. Seguimos vos coa cámara, vamos a tomar estes minutos con certo asueto. Eu propoñía, Xaime, aprovechando totalmente, que tiñamos aquí un perfil periodista e que está querendo empezar a traballar no mundo do periodismo, en lugar de facer unhas preguntas, que a verdad que non ten ningún mérito que as faga, penso que sería moito máis agradable que fora un futuro periodista os que as fixera, non? Pablo. Un aplauso para él, por favor. Bueno, vamos falar un pouco ca xente, un pouco que nos conte como foi a experiencia, que tal viviron as súas presentacións. Recordando? Falábamos antes que estabas un pouco nervioso, estabas preparando moito esto, finalmente saliches alí e demostrastes, pois bueno, o que ti fostes, o que ti fixestes, verdadeiramente é como salen as cousas, non crees? Bueno, en realidad o que trouxen apuntado non dixen absolutamente nada, falei pois o que me saleu no momento, non fun capaz de nin de recordar a primeira palabra clave que tiña para continuar o guión, falei pois o que me saleu no momento. Me sentía un pouco nervioso, pero de verdad foi unha experiencia bonita. E conocer a xente, bueno, toda esta xente que estuvo aquí, que para mí foron todos moi cojonudos, e marcho aquí con, non sei, con moi bo recordo tanto da xente como da experiencia. Cree que simplemente esto sirve para a xente que pretende conseguir un traballo no día de hoxe, nunha semana ou un pouco de tempo máis alá, ou pensa sinceramente pois que é unha oportunidade tamén persoal pois para probarse a un mesmo e saber desarrollarse como persona e saber como se expón ante o público. Sí, eu creo que foi a experiencia que leve, a sensación que levo é desa, non? Porque non sei, aquí vexo que todo o mundo son personas xóvenes, eu pois teño 51 anos, pero non sei, foi como dicir, por que non me vou a presentar, aunque non teña títulos académicos, nin universitarios, nin máster en ningún lado, teño unha experiencia de 30 anos, é porque non podo falar sobre ela, e pode haber alguén interesado, ou non xo te sempre, pois polo menos intentei. Moitas gracias. Continuamos. Eu pensei que lle fixeras un par de preguntas a Gustavo Amaro. Vamos por arriba, mellor. Imos vendo ese percorrido entón ata que chegamos a Gustavo Marcos, que está precisamente á outra beira. Pero claro, o contrapunto profesional do formador de todos estes días é fundamental para ver un pouco cal é a lectura, agora que estamos xa superando o ecuador do presenta, convence e conquista. A ver que te vai a preguntarnos o xornalista de hoxe. Poño do suelo. Aquí, ¿no? Bueno, que conclusión despois de ver as nosas exposicións, máis de 20 persoas que aquí están convidadas para presentar pois o que son, digamos, non só a carreira profesional, sino un pouco as persoas que son. Que conclusión saca vostede de este acto? Eu saco a conclusión de que cando tes unha materia prima excelente, o resultado non pode ser outro que excelente. Sobre todo si cada un e cada unha das persoas que estiveron puxeron en práctica a máxima de sé ti mesmo. E eu creo que hoxe todos e todas fostes vos mesmos. Así que parabéns de todo corazón. Un aplauso. Moi ben. Imos a facer, bueno, Pablo, moi ben improvisadas estas intervencións, o noso xornalista improvisado. Queres facer algunha entrevista máis? Que ves ti algún rostro por aí? Última, por favor. Sí, vale, suxestión de Alberto. Nombre? Bueno, José Manuel. Encantado de conocerte, primeiramente porque eu estou me vendendo máis que facendo este <laughs> traballo. Non vou cobrar, no. Ten pinta de que no. En segundo lugar, cree vostede que aquí se encontra potencial, que vostede como xerente de novas tecnoloxías cree que verdadeiramente estamos capacitados ou que hai aquí potencial para a súa empresa? Vamos a ver, comentábamoslo antes Rafa máis eu, cando estaban sendo as presentacións, que é impresionante a desgracia que vive este país de xente cunha formación, cunha capacidade de moverse, de incluso generar experiencias propias da nada e que estean no paro. É dicir, este país leva invertido as últimas décadas o melloriño da súa historia en formar a mellor xeración da súa historia e o resultado é isto, é dicir, que a xente teña que facer performance para atopar traballo. Eso é durísimo. Entón, capacidade total, é dicir, eu véxoa, o sea, desde o primeiro ao último, estuve xa tamén na sesión da mañán, é a sensación que me queda de dicir, que pena de país, porque temos un capital humano brutal, estamos nos convertindo nun exportador do capital humano, en lugar de estar exportando produtos, servicios eso é, como país é un fracaso, é realmente preocupante. Continuamos. Bueno, moi boa observación ese contrapunto crítico. Estivo ben eso das performance, claro. A min, para todo performer e comunicador, pois resúltalle unha gran aventura isto, pero para aqueles que non o son, ter a obriga de pasar pola performance para conseguir emprego, primeiro momento no que alguén sinala ese punto dende que estamos aquí. Vamos a clausurar o evento. Que sería na era das novas tecnoloxías un evento coma este se non nos preocupáramos de contar o que aconteceu? Xa non falo do streaming, xa non falo dos que aquí estades escoitando, dos que por momentos que hoxe fomos unha morea deles estivemos falando. Falo de poder demostrar que isto aconteceu. Unha vez que pase. E unha vez que pase, precisamos deixar aí esa proba a que poder acudir. E o lugar onde vamos a facer é o meu Instagram. Así que agora quero que todos veñades para aquí, imos a acompañar unha foto todos, por favor. Imos a acompañar unha foto todos menos a rubia que marchou antes. Vamos a poñernos aquí, vamos a facer un selfie. Vou etiquetalo e logo todos ides a ir ao meu Instagram para darlle a me gusta. Con celeridade, por favor. Vos tamén, sen timidez. A ver como acompañemos esto. Tes atrás, ide formando filas, xa sabedes, con talento, con velocidade. Os máis altos atrás, os máis pequeneiros diante. Esta silla vai por aquí. A ver como a facemos. Pode ser, sí. Vos estades por aí, que tal? Falta xente, faltas ti. Tes que vir pa aquí tamén, por favor. E vos tamén. Non me falta ninguén por aquí. Sí. Dalle. Veña, sumade vos os tres, por favor. No, por foto. Ni sequera tes que falar. Imos, veña, estades moi guapos. Moi ben, dame pena que non aparezcan os cámaras, pero bueno, están collendo o evento. Ah, como fago isto? A ver, esencial. Que eu estea no primeiro plano. Sí, pero bueno, quero facer as dúas cousas. A ver, estos, por aquí xa estamos algúns. É todo. Vale, agora cólleme o móvil, por favor, Tamara, serías tan super amable e eu sumo o meu grupo. Non, ah, mira, con este que é alto, estamos todos aí, non? Que non quede fora ninguén. Que dicimos? Emprendemento, innovación. Sacan los guapos, eh? Sí? ¿No? Moi ben, amigos, pois damos isto por clausurado. Parabéns a todos, eh? A seguir, forte.